Boa tarde, moitísimas grazas por achegarnos hoxe ata aquí, ata o local da Asociación Cultural Alexandre Bóveda. Ao longo do ano, este é un ano para nós moi especial, porque cumprimos 40 anos, por tanto estamos tamén facendo toda unha serie de actividades para celebrar o 40 aniversario e tamén por esa outra efemérides da cidade, bueno, da cidade de Galicia, non sei por que digo da cidade, que é o centenario das Irmandades da Fala. Queríamos neste mes de novembro, un pouco para deixar constancia do que sei que compartides con todos nós, non? De que non pode haber cultura sen ciencia e que se ao longo do ano en ocasións parece que a actividade científica ten menos incidencia sobre a nosa programación, pois xa digo, non quería rematar o ano neste mes de novembro, que sempre se di Semana da Ciencia, mes da Ciencia, pois facer toda unha serie de actividades ao rededor da ciencia. Comenzamos, a idea era facer durante os 4 luns do mes de novembro, comenzamos con unha exposición tamén que recollía un feito histórico na cidade que é a Granxa Escola de Monelos, co que todo o que significou de avance científico, ademais do que é a ciencia aplicada, neste caso a gandería e a agricultura, unha charla que tivemos tamén no luz pasado sobre a propia Granxa Escola, e agora este luz e o que ven dedicarémolo a situacións máis actuais da ciencia. No caso do luz que ven, está hoxe tamén aquí Ramón Vilalta con nós, que será quen ven a falar con un título que non todo é relativo, así que contra o relativismo moral non todo é relativo, pero di Ramón moitas cousas, moitas cousas sí que o son. Entón é un pouco de todos os avances científicos e como afectan un pouco o día a día noso. No día de hoxe sobre un problema que entendemos nós e que compartimos neste caso coa agrupación astronómica IO, e que ten que ver coa contaminación luminosa, con esa idea que temos os que non sabemos se cadra moito diso, non é como o caso de que hoxe nos acompaña toda a xente da agrupación astronómica IO. Nós sempre temos a idea de que se ilumina en exceso, que a iluminación artificial é excesiva, e eles din que é excesiva a veces, escasa outras, e moitísimas das veces mal feita. Entón, esa é un pouco a idea de como nós debemos estar atentos de cales son as consecuencias negativas que ten sobre a nosa saúde, pero tamén sobre o medio ambiente, sobre esa perda que temos do patrimonio cultural, neste caso do ceo do que non podemos disfrutar, e ese depende de nós para exixir aqueles que teñen responsabilidades, pero tamén seguramente para a toma de decisións individual. A persoa que está hoxe con nós é Óscar Sánchez, vedes nos cartéis que pon Martín Pauli, porque Óscar é un home cheo de pasións, e a ciencia non é a súa única, así que o cinema é a outra das súas pasións, así que con esa contaminación luminosa depende de nós. Deixamos a Óscar e logo faremos un pequeno debate. Pois moi boas tardes e moitas grazas á Asociación Cultural Alexandre Bóveda por convidarnos a Agrupación Astronómica Coruñesa IO a falar dun tema o que estamos dando moita importancia no último ano e medio, e toca facelo, é o momento de facelo por razóns que espero que queden claras ao longo da sesión. Quería empezar, e máis estando onde estamos, con este texto que atopei esta semana lendo o Somos Galiza, que aparece unha reproducción facsímil do número 1 da publicación A Nosa Terra, no ano 1916, hai 100 anos, e no texto un pouco de presentación, case manifesto, escrito por Antón Villar Ponte, hai un momento no que fai unha mención, un desexo, de que non é que fagamos ambiente, fala aí do heroe gallego, que conseguirán, en fin, medrar a literatura gallega, a sociología gallega, a ciencia gallega, como as hoxe gloriosísimas di de Portugal, feitas unha vez máis a nós, etc. Parecía interesante porque, en xeral, a cultura galega sempre foi bastante ignorante ou refractaria á ciencia, e non ten razón de ser, porque, de feito, desde os inspiradores do diario moderno, digamos, do galeguismo, o desexo de comer a ciencia en Galicia estivo sempre presente, pero ainda, non sei, na actualidade, esta mesma fin de semana se entregaron os premios de ética de Galicia, nos que históricamente a ciencia estivo inexistente,
e iso que hai unha categoría específica de investigación na que, curiosamente, todos os anos levan premios de investigacións non de corte científico. E tamén hai unha reflexión colectiva que facer, porque pode ser un problema noso de comunicación, un problema de bibliotía ou as dúas cousas a vez, onde temos que comunicar mellor a ciencia para que o conxunto da ciudadanía galega entenda que a ciencia forma parte da cultura do país e que o mellor sei que deixar de falar de cultura científica para falar só de cultura secas e entender que a ciencia forma parte dela. Pero que vamos a falar hoxe sobre todo de contaminación luminosa, e a contaminación luminosa é iso que tedes aí en definición bastante sintética. Contaminación luminosa é calquer efecto negativo producido pola luz artificial, calquera. Son moitos, como iremos vendo ao longo da sesión. Quizáis se hai 10 anos, se alguén se preguntase que é a contaminación luminosa, a definición podía ser un pouco máis concreta, restrictiva. Hoxe en día temos argumentos suficientes para falar de contaminación luminosa de forma moi xeral e incluir calquera tipo de efecto perxudicial sobre as persoas ou sobre o medio ambiente que tenga luz artificial. E que se manifesta de moitas formas. Se manifesta en forma de luces que van ao ceo indebidamente, luces que van onde non deberían ir, por exemplo, as casas da xente, que é algo moi frecuente tamén aquí na cidade. Hai varios tipos de impactos negativos que ten a luz artificial e imos velos todos por separado, en case 3 ou 4 bloques. O primeiro delos son impactos sobre o medio ambiente, sobre a natureza. A luz artificial interfiere con case todo. E non é algo extraño nin insólito de entender, porque, a fin de contas, toda a vida na Terra se desenvolveu, dende que existe a vida na Terra hai 4.000 millóns de anos, as formas máis básicas de vida, se desenvolveu nun planeta no que hai día e hai noite. Un planeta que rota sobre si mesmo, e que unhas veces enfronta unha cara que ao sol e outras veces non. E nesas alternancias de luz e de escuridade, de día e noite, toda a vida se foi desenvolvendo aclimatándose a ese ritmo. Así que é bastante natural que todas as formas de vida, todas, absolutamente todas, ao longo de centos de millóns de anos, de miles de millóns de anos, literalmente, pois se fosen adaptando a esas circunstancias e ideando fórmulas para predicir e anticipar eses cambios de luz. Eses cambios de luz ao longo do día e da noite, pero tamén eses cambios de luz ao longo do ano, as diferencias das estacións, que son tan importantes como para saber cando hai que florecer, ou cando hai que perder a folla, no caso das árboles, ou cando hai que migrar, no caso das aves. E a luz artificial, en canto a fenómeno que aniquila a luz natural, mete luz cando non hai, ou cando non a debe haber, afecta absolutamente todo iso. Afecta fenómenos de floración, afecta as migracións dos animais, afecta a busca de alimento, afecta ao apareamento, afecta un montón de cousas. No caso de apareamento, hai un exemplo que a Xavier seguro que gustará moito, que o dos vagalumes ou lucecús, que xustamente os seus procesos de apareamento van asociados á escuridade, por eso emiten luz, para recoñecerse uns aos outros, e que haxa luz artificial na noite, fai que os vagalumes non se recoñezan suficientemente, por lo tanto non se apareen, e quizáis a medio e longo prazo eso contribúa a que se reduza o número. Por lo demais eso non está confirmado, pero sí se sabe que afecta o apareamento do parásitos. Se vedes menos vagalumes polas noites no campo, pensade que unha das razóns pode ser os farois que os alcaldes e alcaldesas poñen con tanta paixón. Un exemplo que vos dicía das árboles, da legislación, que tamén está afectada, non só afecta a luz artificial a toda a fauna, a todos os animais, senón tamén as especies vegetais. Tédelo aquí neste conxunto de fotos. Isto é un artigo científico publicado a comezos de ano, que fala justamente dos efectos ecolóxicos da luz nas plantas. E o que tedes é un árbore nunha cidade, creo que era Londres. Tedes un árbore de foto de arriba do 17 de novembro, un de decembro, 6 de decembro. Se vos fixades, en novembro, unha altura bastante avanzada do outono, a árbore está ainda plagada de follas. En decembro ten menos follas, pero sigue tendo bastantes, e uns días despois, 6 de decembro, ainda lle quedan unhas cantas follas aí. E que follas lle quedan? Quedan as follas que están máis orientadas a aquelas farolas que vedes agora. Esa árbore está recibindo constantemente, día e noite, luz artificial, luz de día e luz artificial de noite, e polo tanto esa árbore, como está recibindo luz a esgalla, non é moi consciente
de que os días son máis curtos, porque están en outono, camiño do inverno, ben avanzado o efeito do outono, como vedes, e polo tanto non sabe moi ben que é outono e non sabe que ten que perder as follas. A perda das follas das árbores é unha consecuencia do avance das estacións. Se as árbores, se a vegetación non se decata do avance das estacións porque a luz artificial lle oculta esas variacións de luz, as árbores se comportan de forma inapropiada e iso pois non é bo, porque en fin de contas o descanso invernal para as árbores é necesario para justamente o seu bo regulamento, o seu bo regulamento, digamos, metabólico e que poidan florecer de novo na primavera como é debido. De feito, tamén se sabe que tamén están alterados os procesos de floreamento das árbores na primavera porque en algún caso se anticipa a saída das flores e das follas justamente por el impacto da luz artificial. Ao haber tanta luz tamén pensan que chegou o verán antes de tempo. Que esas cousas se alteren non é algo, insisto, gratuito, porque trae moitas consecuencias. Se alteran os períodos de saída das follas e das flores, por exemplo, das árboles, ou se alteran os períodos de luz que caen, eso afecta a todas as especies animais, empezando polos insectos, pero a partir deles moitos máis, que dependen desa floración. E de feito, por exemplo, na floración das árbores e dos vegetais cumpre un papel moi importante os insectos para participar na polinización. Se saen antes de tempo, o mellor non se produce adecuadamente esa polinización e afecta o desenvolvemento natural de todas as especies. E a verdade é que teñamos menos mel chegado o momento tardío. Outros dos bloques que realmente este mete máis medo é como impacta a luz artificial na saúde humana. E impacta moito. E hoxe en día sabemos máis ou menos como e por qué. Todo este tipo de estudos referidos ao impacto da luz artificial na saúde son relativamente recentes. Hai escasamente 20 anos non se coñecía ben cal era o procedimento e o mecanismo polo cal o cerebro humano detectaba a presenza de luz. Eso se determinou ben case o comezo deste século XXI no que estamos. Se determinou con claridade como funcionaba un certo tipo de células no ollo que non ven, non se ven para ver, non identifican imaxes, non permiten recoñecer obxetos, pero si detectan a presenza de luz. E detectan a presenza de luz de forma permanente, incluso cando estamos cos ollos pechados. Ese mecanismo de detección de luz está asociado a que o corpo humano se entere de cando de día e cando de noite, de forma inconsciente. E ten que ver coa produción dunha hormona, da que moitos oiríades falar, porque últimamente hai xente que a toma en pastillas, chamada melatonina. A melatonina cumple moitas funcións no organismo humano, moitísimas, a principal delas é que o marcador circadiano, o marcador que nos di cando de día e cando de noite, o que nos prepara, por exemplo, pola noite para o sono, pero tamén cumple funcións antioxidantes, funcións tamén inmunolóxicas, está asociado a un montón de cousas. A melatonina se segrega só polas noites. E cando digo polas noites, quero decir en escuridade. Se non hai escuridade, non se segrega melatonina. O cerebro humano necesita saber que é de noite, que non hai luz, para darse conta de que é de noite, porque de noite non hai luz, polo menos na natureza, e cando se pon en marcha todo o funcionamento biolóxico asociado á noite, que implica que nos entra o sono e debemos ir a descansar e entramos en modo repouso, de alguma maneira. Que pasa cando metemos luz? Pois que efectivamente se altera todo iso. E metemos luz de moitas formas. Por exemplo, con esas cousas que tedes aí, coas pantallas. Cando falamos de luz, falamos de todas as fontes de luz artificiais. As luces que temos nas casas, todas elas, por suposto, pero tamén as luces das pantallas, de televisión, de ordenador, de tablets, de móviles. Irse á cama mirando o WhatsApp ou o Twitter non é unha boa idea en termos de saúde fisiolóxica. Non é o mellor que podemos facer. De feito, diría que é o peor que podemos facer a veces. Porque hai unha cousa que tamén sabemos e que a luz que máis afecta a todo isto, a luz que máis altera os ritmos circadianos, é a luz branca que ten componentes azulados. A luz típica das pantallas dos móviles, das pantallas de televisión e demais. A luz típica que se vende hoxe en día moito nas tendas, eses LEDs de
brancos, branquísimos en algúns casos, que nos meten polos ollos, nunca mellor dito, para meter nos salóns, e nas cocinas e todo iso, e tamén nas farois das cidades, que fai que as cidades que antes eran amarelas agora empecen a ser brancas. Bueno, pois esa luz branca intensa, esa luz branca con componentes azuis, é a que máis inhibe a sedación da mundo. É a que máis dedía o cerebro humano que non é de noite, que é de día, e polo tanto non nos pon na situación idónea para o descanso. Isto dos ritmos circadianos, que é unha cousa científica, non ten nada que ver con estas cousas dos biorritmos, das que falan as revistas así taralleiras, de los horóscopos e tal. Isto falamos de ciencia fen, é algo que se coñece desde hai moito tempo. E agora, en algúns casos, en algúns aspectos están mellor determinados, non? Ao longo dunha xornada de 24 horas, hai alteracións de forma natural, a temperatura do corpo ou da tensión arterial. Se queredes medir a temperatura, para saber se tedes febre, o mellor momento idóneo é, pois, a estas horas, o serán, non? Porque cada temperatura está máis alta, non? Se tomades un polo medio da noite, vai ser raro que teñades temperaturas máis elevadas. E o mesmo pasa tamén cos ciclos de tensión arterial. Hai momentos de tensión máis baixa, momentos de tensión máis alta, que son máis ou menos regulares e que van asociados ao feito de que hai día e hai noite. Que da igual o que fagamos, hai día e hai noite e o corpo debe reaccionarse. E o día implica luz e a noite implica escuridade. A alteración de todo iso, a alteración da noite ou a desaparición da noite por impacto da luz artificial, que provoca? Pois provoca, non podemos dicir nada exactamente, pero si sabemos, ou se hai suficiente información que nos fai pensar que hai algún tipo de posible implicación, sen necesidade de ser alarmistas, con moitas cosas, con enfermedades metabólicas, a obesidade ou a diabetes son exemplos típicos, con enfermedades de tipo inmunolóxico, procesos inflamatorios incluídos cancros, e tamén enfermedades tipo Parkinson, Alzheimer e demás, enfermedades asociadas ao envellecemento prematuro. Non se trata, non se pode dicir en ningún caso que ter luces encendidas nas casas por lo que cancro, ni moito menos, non falamos disso. Si falamos de que hai suficientes evidencias como para pensar que as alteracións circadianas, que alterar o ritmo natural de ter un día e unha noite, están asociadas a problemas para a saúde humana. E si hai que asumir que hai que recordar que o coñecemento real de todas estas cousas, sobre todo das implicacións no corpo humano e da producción de melatonina, son relativamente recentes. Constantemente están saindo novos artigos, semana tras semana, que revelan novos casos asociados a estas alteracións circadianas, e que nos próximos anos non imos parar de ver máis información ao respecto. O cal, o que hoxe pode ser unha sospeita, o mellor dentro de uns anos, moi poucos anos, é unha certeza, ou non, pero en todo caso é algo que paga a pena, como mínimo, asumir un certo principio de precaución para empezar a poñerse as pilas, ou máis ben apagarse as pilas, e tratar este tema en serio. Tratarlo tan en serio como pasa, por exemplo, en Estados Unidos, onde a principal asociación médica que existe, que é a AMA, da que forman parte algo máis de 200.000 profesionais da medicina, homes e mulleres, emitiu no mes de xuño este comunicado no que alerta sobre o uso masivo en espazos públicos da iluminación LED e os LEDs de alta intensidade. Non se trata xa o problema das casas, que é evidentemente fundamental, o maior impacto da luz artificial que temos nos todos nas casas, nas televisións, nas pantallas, etc., senón tamén empezar a preocuparse do uso ambiental, do uso público, do exceso de luz. Ese exceso de luz que hai en medios, en lugares públicos, unha asociación médica da que forman parte máis de 200.000 personas, di que olliño. E hai, efectivamente, algúns estudios puntuais con colectivos de Estados Unidos nos que hai certas vinculacións entre aumento de iluminación a longo prazo e certos problemas, ou maior prevalencia de certo tipo de problemas, sobre todo de corte metabólico. Todo este tipo de estudos en orixe nacen dunha investigación paralela. Nos anos 80, un investigador americano, Richard Stevens, empezou a preguntarse por que os traballadores nocturnos exhibían taxas máis altas de cancro de mama en particular, que a xente que
que non traballa polas noites, que tiña turnos de ida máis ou menos normais, digamos, de traballar polo día, ou vivir polo día e dormir pola noite. E despois de investigalo durante algún tempo e de desgotar distintas causas, acabou encontrando que a correlación, bueno, que a causa, o factor diferencial da xente que traballa polas noites é estar exposto á luz polas noites. E estar exposto á luz polas noites acaba tendo implicacións tamén en como se alimentan polas noites, e un montón de cousas máis, pero a causa digamos, última final era a exposición á luz en horario nocturno. E esas alteracións que antes vos comentaba. Bueno, pois hai unha asociación médica americana, insisto, a máis grande do mundo, que di que esta cosa hai que tomalas en serio. E non falamos, insisto, de trapallados, senón de ciencia ficción. Bueno, quedamos en que a contaminación luminosa afecta ao medio ambiente a todo, quedamos en que a contaminación luminosa afecta a saúde humana, por suposto afecta a astronomía. E que as asociacións astronómicas, por lo menos en teoría, sesen en orixe as primeiras que empezaron a preocuparse en serio por este tema non é casual. Hoxe en día pode parecer un asunto menor, en particular porque estamos tan afastados da cultura do ceo e do ceo nocturno que a astronomía a maior parte da población lle pode dar un pouco o mesmo, pero sí que é certo que a astronomía tivo e ten moitas utilidades prácticas aínda hoxe. Do coñecemento astronómico e da investigación astronómica e investigacións asociadas tamén toda a parte astronáutica de mandar sondas ao espazo, ao longo dos últimos décadas se obtiveron un montón de resultados concretos que acaban tendo aplicacións cotiás en ámbitos aparentemente diferentes. Por exemplo, toda a parte de todo o elemento de estudo das radiacións e demais acaba tendo aplicación médica, pois cada vez que nos sabemos unha resonancia magnética ou todas estas probas que empregan este tipo de tecnoloxía, en orixe esa tecnoloxía foi desenvolvida para a investigación astronómica, para a detección da radioastronomía e cousas do estilo. Obviamente, se temos teléfonos móviles e comunicacións por satélite hoxe en día é porque houve unha investigación previa asociada a ámbitos moi distintos, pero en parte deles tamén na astronomía. E sempre hai un exemplo que está de impoñer, que cada vez que facedes unha tortilla non se pega, pois se debe a que esas tixolas hoxe en día teñen ese recubrimento de teflón e de materiais illantes que non foron especificamente desenvolvidos para a astronomía, de feito foron inventados por casi un pouco show, pero que no seu momento foron empregados pois durante moitos anos, que se siguen empregándose na actualidade como recubrimentos para cohetes, foguetes e sondas espaciais, e tiveron usos tan insospeitados como no proxecto Manhattan, que é o lugar da bomba atómica. Así que cousas, un mesmo feito científico pode acabar servindo para mandar alguén ao espazo, para fabricar unha bomba atómica ou para facer que as tixolas non se peguen as tortillas cando as facemos. Unha cosa que tiña por aí posto antes de ver o seguinte é darnos conta de que, mientras que hoxe digamos moi afastados do oceo, durante miles de anos o ceo servimos para, como compás, literalmente, para guiarnos no espazo e no tempo. O espazo é moi obvio. Grazas ás estrelas, movémonos polo mundo. E non hai tantos anos, a principal ferramenta que tiñan os mariñeiros nos barcos para moverse polo planeta adiante, polos océanos, era orientarse polas estrelas e empregar ferramentas como os astrolabios para saber exactamente máis ou menos onde estaban e onde querían. Orientarse no espazo grazas ao ceo é case esencial ao ser humano. Pero tamén nos orientamos no tempo. Se construímos calendarios e aprendemos a recoñecer os ritmos da natureza foi observando que o ceo cambiaba inicialmente. Primeiro darse conta de que a Lúa vai ter un ciclo sistemático suficientemente corto como que podíamos notarlo en nada, poucas semanas, pero non só iso, darse conta das aparicións e desaparicións no ceo en certos momentos do ano ou certas horas da noite das estrelas, serviu para que o ser humano fose decatándose de que hai un ritmos que se van repetindo, o ritmo mensual, o ritmo máis ou menos mensual da Lúa, o ritmo
hoxe diríamos anual do Sol, etc. Grazas ao CEO, grazas á controlación do CEO, podemos facer todo iso. E hoxe en día, pois, hai moita xente que sabe que fase ten a Lúa porque o dio calendario de papel colgado na cociña, e se o dio calendario é a fase ten na Lúa, nada máis. E se o periódico di que a Lúa está grande, na que a realidade nos diga o contrario, non? Ou nos diga que non é tanto así. Esta é unha foto sacada por un compañero da agrupación astronómica, Óscar Blanco, na Coruña, na que se ve, mellor non se aprecia tanto, pero, bueno, aquí nesta non hai nada que apreciar, de feito, na que se ve un ceo típico da cidade. Esta foto é de hai uns cantos anos, de ter 5 ou 6 anos, como mínimo. Iso quere dicir que hoxe en día a foto sería peor. Se vería ainda menos, non é que se vexa gran cousa, pero algunha estrela ainda se ve, por menos aquí na parte do ordenador se chega a apreciar. O mesmo compañero Óscar Blanco fixo nas mesmas condicións fotográficas, digamos, en a mesma hora, unha foto perto da Coruña, en Arillo, e aquí a cousa cambia. É certo que a fotografía permite que vexamos cousas que o ollo humano mellor non é tan detecta con tanta facilidade, pero bueno, son fotos con pouca exposición en todo caso. E aquí xa se empeza a detectar, por exemplo, a Vía Láctea. Se empeza a recoñecer. Pero de todas formas hai uns manchóns de luz evidentes por aí. E este é o ceo que se pode ver na Veiga, en Ourense, que hoxe por hoxe é máis un dos paraísos para a observación astronómica, un dos dous paraísos, diríamos, que é o principal paraíso, sen dúbida, para a observación astronómica en Galicia, e casi diríamos que no noroeste da península. A diferencia que entre un ceo como da Veiga, que é un ceo de 4.000 e 5.000 estrelas, a un ceo como da Coruña, que é un ceo de 40, 50 estrelas, pois ese factor 100. Na Coruña estamos vendo máis ou menos unha de cada 100 estrelas das que hai. Eso é o ceo que temos, pero o ceo de verdade é este. Este ceo está en riba das nosas cabezas todas as noites. Está esa Vía Láctea espectacular, con todas as zonas de sombra e todas as estructuras, esa textura que ten a Vía Láctea, e que cando unha ve de verdade non a esquece e a recorda para sempre non, porque é algo que se pode ver moitas veces, se vai aos sitios adecuados, pero é algo, desde logo, que se recollece claramente. Cando un ten que andar preguntándose, vislumbrando se estou vendo non a Vía Láctea, é que non a estamos vendo ben. Cando se ve, se ve. E xa é difícil verla. É extremadamente difícil verla. De feito, a inmensa maioría da poboación española non a consigue ver. Pero en todo caso está aquí. Cada vez que miredes, cando saíades hoxe, se non chove, e miredes o ceo, pensade que a Vía Láctea está en riba das vosas cabezas. E que se non a vedes é porque alguén vola roubou. E quen vola puido roubar? Non este señor dentro. E ides ver depois alguén, en breve ides ver alguén que sí que está especializado en roubar. Este señor é un tipo fantástico, Fabio Falchi, que é autor dunha publicación extraordinaria que é o Atlas Mundial do Brillo Artificial do Ceo, que se presentou no mes de xuño deste ano, e que ten como conclusións algunhas das que tedes aí indicadas. O 80% da poboación do mundo e toda a poboación de Europa e de Estados Unidos vive baixo ceos con contaminación luminosa. Toda a poboación de Europa. En maior ou menor medida, incluso un ceo tan excepcional como o da Veiga ten contaminación luminosa. Menos que a Coruña, evidentemente, moito menos. Pero prácticamente en Europa non hai lugares sen contaminación luminosa. Non hai lugares nos que teñamos un ceo de verdade como podía ser un ceo de aí 100 anos. A terceira parte da humanidade non pode ver a Vía Láctea. En España son 3/4 partes da poboación non poden ver a Vía Láctea, un deles vive. E España é a campeona de Europa en contaminación luminosa. Italia, estamos aí, España e Italia. En termos de poboación, España ten máis, pero, bueno, se é algo... Se alguén quere sacar peito por iso, España somos primeiros. Puxe unha foto de Fabio Falchi, porque Fabio Falchi é alguén que ten moito mérito. Fabio Falchi é profesor de instituto.
aquí hai algún profesor de instituto tamén, e alguén que leva anos investigando a contaminación luminosa no seu tempo libre. Ele é profesor de instituto, non é investigador profesional, non ten unha bolsa para investigar estas cousas, senón que dedica as súas horas libres e os recursos de que dispón, os ordenadores de instituto en verán cando non hai clases e cousas así, para tratar e procesar toda a inxente colección de datos que vai facendo. E algún dos seus colaboradores, pero Antonio Cinzano, está na mesma condición, que foi a parte do seu director de tesis, está nas mesmas condicións. Non son xente que se dediquen profesionalmente a investigación, senón que están facendo este traballo fabuloso de forma voluntaria e amadora para proporcionar uns datos que son fantásticos, que son excepcionais. É un exemplo deses emblemático, alguén o que hoxe daría o príncipe princesa de Asturias cualquier cosa, porque realmente o merece máis que outros incluso. É un exemplo de como desde a práctica cotiá se pode facer gran traballo de investigación, insisto, desde un instituto en Milán, neste caso, se pode facer un traballo rompedor que achega unha información moi valiosa para todo o planeta. É certo que non dedicarse profesionalmente a investigación fai que o anterior Atlas foi do ano 2001, tardou 15 anos en facer a segunda edición do Atlas, con datos actualizados, leva máis tempo, leva moito máis esforzo, pero os resultados pagan a pena. Esta de que revisamos a cara e que nos acordemos do meritorio que Fabio Falchi, presidente da Asociación Italiana Cielo Buio, que se dedica a lutar contra a contaminación luminosa. Sobre o impacto negativo da astronomía, podemos ver un vídeo final. Isto é unha foto de Guitiriz, do lugar onde, con máis frecuencia de observación astronómica aí o vai observar, na área recreativa San Xoán, que está a uns 600 metros de altura, e ese manchón de luz que vedes aí é a Coruña. Preguntabas antes se ve a Coruña desde Curtis. Seguro, porque se ve desde Guitiriz. Sí, do FXB. Se ve desde Guitiriz a luz da Coruña, se ve perfectamente, e esa luz da Coruña, veremos, despois vamos ver este vídeo que está grabado en YouTube, nun ceo razonablemente bo, incluso para o estándar global diríamos que é moi bo, pois en todo caso a luz se ve, e a luz da cidade e as luces en xeral, as luces tamén dos aerogeneradores e demais, anulan pois como, non sei, a primeira cuarta ou dúas cuartas de ceo, máis ou menos. O sea, hai unha parte de ceo que grazas á luz artificial que non entende de fronteiras e que se difunde libremente kilómetros e kilómetros, fai que teñamos ceos estragados por culpa das luces menos inesperadas, o cal tamén fai pensar unha cousa, e máis agora que hai tamén lugares que están pensando en proteger o seu ceo, como pode ser o caso da Veiga ou pode ser o caso singular tamén das illas atlánticas en Galicia. Non basta con que nos fagamos ben as cousas, é preciso que as fagan tamén ben os veciños. Se na Veiga ten unha boa política de iluminación e se empeña en proteger o seu ceo, pero o Concello de Acarón pon un polígono industrial e o ilumina indebidamente, non nos serve de nada, non hai nada que facer. Así que proteger o ceo é un traballo colectivo, non é un traballo de cada un de nós individualmente, pero existe tamén unha decisión colectiva de pensar en protegernos, en proteger ese inmenso patrimonio cultural. Cuarto bloque, falamos tamén iso do impacto na astronomía. Outro impacto importante, os recursos que tiramos directamente ao lixo ou máis ben tiramos ao ceo. Hai un estudo español, Cities at Night, un proxecto de xente vinculada a Complutense, que estima o malgasto, o gasto, vamos a decir para empezar, en iluminación da noite, só en enerxía, non falamos de instalacións, só en enerxía, cada ano en España son 950 millóns de euros. En Galicia serían uns 60 millóns, máis ou menos. Na cidade da Coruña son máis de 3 millóns de euros cada ano en iluminar a noite, só en enerxía. Non falamos de faróis, falamos só de factura de Fenosa. Máis ou menos se estima que o 50% como mínimo desa luz sobra. Hai estimacións que van máis a logo. Creí que son a moito máis, que se podría falar un 70% desa luz. O 50% de 950 millóns son 500 millóns de euros, que non é pouco. 950 millóns de euros que é o que se gasta cada ano, é máis diñeiro
do que costou a NASA mandar unha sonda a Plutón. De feito, máis ou menos, co que se aforraría iluminando ben, cada ano poderíamos mandar unha sonda a Plutón, en termos así comparativos. É o mesmo caso. Cando vexamos esas misións fabulosas da NASA, que son carísimas, evidentemente, costan, algunhas delas son parecidas, ou incluso máis baratas, que o que España dilapida en luz. E dilapidar en luz é isto, que es la ONU desde el espacio. Isto é unha foto do ano pasado, sacada desta Estación Espacial Internacional, a 400 km de altura, en decembro do ano pasado, e se recoñece, bueno, o perfil da cidade. Supoño que habrá moita xente que ve isto e se sinte moi orgullosa, claro, de que coñece ese espacio, pero estaría mellor que non se viera tanto. E se recoñece moi ben na foto o tránsito, como os decía, das luces amarelas típicas, tradicionais, abundantes, agora as luces brancas. Esas luces LED brancas que están instalando cada vez máis. Hai lugares puntuais que se recoñecen moi ben, claro, esos son os campos da Torre. Aquí está o estado de Riazor. Joder, mire que contamina o chirimbolo ese, macho. Isto é o láser. Isto é o láser. Estou diciendo a todos os colores monmolos. Está ben que iso, está ben que pensa nisto cada vez que miras o móvil pola mente antes de dormir, porque isto brilla menos. E iso que debe sair, perdón por última vez, que de feito brilla máis que Alvedro, que está aquí, é Marileda City. Pero, está curioso que temos un dos centros comerciais máis grandes do mundo e que contamina máis que calquera outro. Falamos de dilapidar dinheiro e enerxía. Señoras da actualidade últimamente, son noticias sacadas, como iredes vendo, neste caso que é o diario, jornal dirixido por Eduardo Inda, prensa revolucionaria. Rita Barberá e Rus colocaron en Valencia capital 7.000 ES comprados por 1 millón, el doble de su precio. Noticia da semana pasada do ABC: anticorrupción deriva da audiencia de Madrid unha denuncia contra Botella y de la Riva. La reclamación foi presentada por un contrato multimillonario con Philips, tamén de renovación integral da iluminación LED en Madrid. E un titular del Mundo, un artigo de uns meses, literalmente: la corrupción non nos deja ver las estrellas. En todos estos, moitos, non todos, pero en moitos destes casos de dilapidación masiva de diñeiro para iluminar a noite, hai escándalos de corrupción detrás. A Púnica, caso Imelsa, moitos desos casos, ou os anteriores citados, teñen que ver con intercambios de diñeiro asociados a unha excusa fantástica que hai na autoridade, que é cambiar as luminarias dunha cidade, cambiar dúcias de miles de lámparas, son cartiños, e aí é unha fonte interesante de corrupción. Así que un dos meus objetivos da sesión de hoxe é que cada vez que pidedes unha farola vos acordares de Rita Barberá e o mellor empezareis a convencervos de que a contaminación luminosa é un problema. Sempre que podo para citar a Díaz Castro, por aquilo de que era de Guinteriz, eu tamén, pero que hai un poema de Díaz Castro que se titula A noite necesaria, e efectivamente se valería como conclusión para todo. A noite é necesaria. Hoxe en día sabemos que non é só un verso, non é unha referencia poética únicamente, é unha necesidade fisiolóxica. Necesitamos a noite. A natureza necesita a noite, o ser humano necesita a noite, e necesitamos a noite tamén para ver as estrelas e disfrutar delas e facer cultura con elas. Cando falamos de evitar a contaminación luminosa non falamos de apagar as cidades, non falamos de volver a idade media, nin moito menos. Falamos de aproveitar mellor os recursos e enerxía e o diñeiro, e boa falta que fai. E non falamos de iluminar peor, falamos o contrario, de iluminar mellor, de iluminar o que debemos. Non mandar estúpidamente luz aos lugares inadecuados, non iluminar cando non se necesita, non iluminar en cantidad exagerada, non iluminar coa luz que non corresponde. Falamos de iluminar ben. Iluminar ben pasa por olvidarse dos chupachús que ainda quedan na cidade, as farolas globo,
e centrarse en farolas, desde logo, como única, vamos, única posibilidade, farolas que emitan luz únicamente para baixo. Esa é unha condición xa, desde logo, necesaria, pero xa non chega. Hai uns anos, ao mellor, boa parte da batalla se centraba niso, nas farolas apantalladas, nas farolas que viesen para baixo. Hoxe en día necesitamos, ademais, que a intensidade das luces sexa adecuada para ver e nada máis que iso. Non necesitamos máis luz adherida. Toda a luz que sobra é luz que acabará, e a farola estea moi apantallada, acabará reflectida no chan e de volta ao ceo. E acabará agrandando o problema. E realmente que para ver necesitamos moi pouquinha luz. Vese moi ben nas noites escuras con lúa chea, para canto máis. Incluso na cidade hai, a comezos do século XX en Santiago, non encendían os farois de gas nas noites de lúa chea porque non facían falla. Porque con lúa chea se ve ben. Hombre, non pido tanto, pero... A importancia de iluminar ben. Tedes aquí unha foto que é real, dun campus americano. Vedes un señor, non vou utilizar o láser para que se vea non se enfade. Vedes un señor aí no paso de peón. Se ve perfectamente, non? Ten unha gran farola aí en riba, que ilumina ben. É unha cousa típica, non? Os pasos de peóns, meter 40.000 farolas alrededor para que se vexa ben as farolas, non o paso de peón. Bueno, que pasa? Que pasa aquí? Onde se foi o señor? Como? O ainda non chega. Vou utilizar o láser, sí? Pecha os ollos ali. O señor está nun sitio moi oscuro, debaixo do farol. Debaixo do farol non temos o señor. Esa farola da seguridade, esa farola fai que nos sintamos máis seguros, que vexamos ben, que recoñezamos o mundo, que identificamos os agresores, a xente malvada que nos debe atacar polas noites. Non. O tópico de que a luz, de que moita luz dá seguridade, non é certo. Aparte de que non hai ningún estudo no mundo que vincule seguridade e iluminación, ningún. Antes, polo contrario, incluso se fixeron no Reino Unido se fixeron estudos entre presos preguntándolles que razóns son importantes para roubar ou non roubar nunha casa, e nos presos normalmente non citaban a luz dalles igual, que haxa luz ou que non haxa luz. Hai cousas que lles importan máis que a falta, máis é o contrario, canto máis luz haxa mellor, porque ves mellor as portas e podes abrir mellor. E incluso, non sei, ao revés, se pensades no típico parques iluminados pola noite, caso do Parque de Oza na Coruña, que é un escándalo que non toca moral con frecuencia, o típico de, bueno, se vas a facer footing polas noites, pues está ben que este iluminado e aparte te sintes máis seguro. Aparte de que un pode cuestionar unha necesidade de facer footing polas noites con farol con iluminación pública, pero en todo caso, pensade que cada vez que alguén se sinte seguro coa luz, que pense que para o atracador ou atracadora a luz tamén é útil para saber por onde ten que escapar, para identificar mellor a súa víctima. Se a ves a 500 metros, mellor que se te topas con ela así de sorpresa. Así que a mesma luz que nos fai sentirnos seguro, nos fai sentir máis seguro o atracador ou o agresor. Co cal, moito cuidadiño con asociar a iluminación a estar máis seguros, porque moitas veces o contrario, que provoca un exceso de confianza e fai que a xente, pois como aquí, diga, non pasa nada porque hai luz de sobra, mira, vou cruzar o paso de peóns e aí está ya co destipador agarrándome baixo do farol. Dicía xa Rosalía, que era moi sabia, moita luz deslumbra os ollos. E realmente non falaba de contaminación luminosa porque no seu tempo non había ainda, pero xa empezaba en Santiago e se empezaba a ver iluminación artificial, iluminación de gas. Pero aquí tedes outro exemplo típico de como a luz mal disposta fai que non vexamos mellor, ao contrario, vexamos peor. Para recoñecer ben alguén é mellor, como ali, un farol apantallado que ilumina para baixo, que un farol sen apantallar que fai que non vexamos que está diante da porta. Solucións son facilísimas, porque aparte se hai un exemplo de contaminación que é fácil de resolver é este. Limpar un río é complicado, custa diñeiro, cartos, moitos. É ciencia, custa moita ciencia tamén. Acabar con contaminación atmosférica o mesmo. Hai que facelo, pero é laborioso, custa moito diñeiro e implica cambios estruturais importantes. Acabar con contaminación luminosa está chupado. Consiste só en apagar luces. Nada máis difícil. E se necesidade de apagalas todas, consiste en poñer luces só cando fan falla,
non encender as luces estúpidamente cando hai luz, cando está o sol no ceo, poñelas onde é necesario. Poden preguntarse se é necesario que todas as estradas pola noite estén iluminadas, ou que non se podían poñer, por exemplo, detectores de paso para que se encendan as luces, os faróis das carreteras, das estradas, cando pasan os coches, e que o resto do tempo estén apagados, por exemplo. Coa cantidade suficiente, que non haxa luz de máis, porque toda a luz que estea de máis é luz que vai ir desvaldida para o cero, e coa características técnicas axeitadas, co espectro de luz axeitado. Hoxe en día descartemos as luces esas brancas azuladas, imos por luces cálidas. A luz amarela de toda a vida, moito mellor, e hoxe en día, aparte da tecnoloxía LED, que tamén hai, e boa, que nos permite ter luz amarela con moi pouco gasto, por lo tanto moi eficiente en termos de enerxía. E, por suposto, divulgar o problema da contaminación luminosa. Todo o que fagamos por explicarse a alguén que a contaminación luminosa é un problema e que iluminar mal é un problema, é positivo. Exemplo típico tamén coruñés. Puxen as flechas, así se chama forro das flechas. Eso que tedes ali arriba chamase sol. É máis frecuente na Coruña do que algúns pensarían. É un sol por, está aí o sol claramente, isto está sacado desde o choc, co cal, se o sol está no ceo, ainda lle quedan bastantes minutos para poñerse por baixo do horizonte, porque son, quedan uns cantos minutinhos, e ainda unha vez que o sol se pon, hai polo menos 20 minutos, media hora de luz, case diríamos en verano, con luz abondo. E esas farolas están prendidas. Prender as luces cando o sol está no ceo é literalmente absurdo, estúpido. Non serve para nada, é gastar o dinheiro estúpidamente. Non ten ninguna utilidade. Esas luces non vão facer que vexamos mellor, porque mellor que o sol non ilumina nada. Un problema típico das cidades, típico da Coruña, todas esas luces invasoras que se meten nas casas da xente. Non tedes por que aguantalo. Non estades obrigados a aguantalo. Antes, polo contrario, se vos queixades ao Concello, e podedes, incluso diría que debedes, o Concello está obrigado, como mínimo, a revisar a situación. Porque tedes unha legislación que vos ampara. E a luz que, segundo a legislación vixente, a legislación que en xeral non se cumpre pouco, pero que vai a cumprir, que se tolera en ventana, é moi pouquiño. Co cal, habería que facer medidas axeitadas, pero así a ollo un pode dicir que boa parte das casas que se están tragando unha farola desas, a maior parte delas, ou boa parte delas, están tragando luz de máis, luz que incumple a legalidade. Se podería, insisto, ou debería facerse ben e tomar medidas axeitadas, pero que saibades que non tedes que vivir condenados a estar sempre coa persiana baixada, porque hai unha legislación contra intrusión luminosa que vos protexe e que podedes apelar a ela. No blog, na web da agrupación IO, temos un modelo de formulario para escribir os concellos e queixarse polas farolas. E o que ten que facer un concello é contestar. Se vos queixades de que credes que tedes moita luz nas vosas ventanas, polas noites, o concello está obrigado como mínimo a mirar. E logo a dicir, pues, non ten razón, non hai tanta luz como parece, e se hai tanta luz como parece, pues estaría obrigado a rectificar. Outra cosa é que o faga e canto vai tardar, pero outra cosa é se responde. En principio te diría que dous exemplos concretos en Reus, e con isto xa vou rematando. Esquerda o antes, dereito o despois. En Reus teñen a sorte de que teñen como técnico de iluminación a un señor chamado José María Ollé, que é a máis é profesor de luminotecnia na Universidade de Tarragona, na Rovira de Virginia, e sabe moito do tema. E entón puxenos como exemplo, e pedimos na agrupación IO que nos fixeron artigos sobre, boas prácticas de iluminación, e isos son exemplos concretos, dos exemplos concretos puntuais en Reus. Esta era unha praza típica, con farolas no mito, farolas de moita potencia, que iluminaban todo o edificio hasta un quinto andar, como vedes aí. E o que fixo nesta intervención foi cambiar únicamente as lámparas, nada máis, as bombillas, entendernos. Non se cambiou nada máis, nada de instalación, absolutamente nada máis. O cal o custo, neste caso desta intervención, foi raquítico. O aforro anual é do 92% de enerxía, o 92% da fuerza. E o resultado é que o parque está mellor iluminado que antes, o chan, que por onde nos movemos, vese mellor, pero as casas non teñen que actuar farolas que se meten nos foras. Parecido nesta rúa.
Aquí costou un poquinho máis a intervención porque tiveron que rebaixar a altura dos farois. Os farois antes eran de 8 metros, parece ser, e pasaron logo a ser de 6. O da altura dos farois é interesante porque na Coruña hai unha certa tendencia a poñer farois de 14 metros que omite a ordenanza municipal, non exactamente a ordenanza, pero chamémoslle así, cando a parte das rúas na Coruña son bastante estreitas e non había ninguna necesidade de ter postes tan altos. Que pasa cando se poñen postes tan altos? Que se pos farolas máis altas, en teoría, podrías poñer menos farolas, poderían estar máis distanciadas. Na práctica non é tanto así, porque farolas e garenda desgalla por todas partes. Pero canto máis baixas as farolas, máis iluminan os seres humanos e menos iluminan o ceo. E esa é unha das cousas, por exemplo, que hoxe, no artigo que nos escribiu, insiste moito, non? En humanizar a iluminación. Poñer unha iluminación a disposición dos seres humanos, que non medimos 14 metros, e, polo tanto, as farolas que estean a unha altura máis próxima ao noso paso é máis axeitado. O resultado? Pois que a rúa está perfectamente ben iluminada, non brilla, claro, non é amarillita como antes, pero se ve perfectamente, incluso se distinguen as cores, que é algo que en alguna conversa con algún técnico municipal pues, daba moita importancia, distinguir as cores dos coches pola noite, non me preguntaréis por qué, pero vamos, se ve de sobra, en cambio non hai luz nas casas. As luces que antes pasaban mellor a un primeiro ou segundo piso, ou sea, as farolas máis baixas xa non entran nas casas. O aforro, 76% anual. É dicir, instalar ben iluminación, que gasto menos. Un 76% anual, pensade na Coruña 3 millóns de euros, son 2 millóns de euros. Non o trouxen, pero na agrupación temos este aparelliño que sirve para medir a calidade do ceo. É un aparello que ten un único botón, apto para homes, non hai moita confusión posible, só ten o botón de start, e unha vez que se lle dá, aparece unha destas cifras, e che di como é de bo ou como é de malo o teu ceo. Na Coruña normalmente andamos por aquí. Unhas dúcias de estrelas, máis ou menos. En lugares máis escuros na Coruña, pode ser que andemos un millón un poquinho máis, pero andamos por aí. Nun ceo, eso, tipo a Veiga, 5.000 estrelas. O que vos decía antes. Estamos vendo unha de cada 100, ás veces unha de cada 200. Sinto, pero quería acabar con dúas recomendacións en libros. Este libro non é un libro especificamente sobre a contaminación luminosa, pero é un libro sobre a ciencia da luz e ten un capítulo dedicado expresamente a contaminación luminosa e está en galego e non hai tanta ciencia en galego, entre que haberá máis e Ramón Villar para poder contar algo a semana que ven ao respecto, e é un libro sumamente recomendable que deberíades comprar todos ou pedir nas bibliotecas. Na biblioteca do Foro está disponible e podedes levarlo perfectamente. E se sabedes inglés ou algo de inglés, este libro é unha maravilla, The End of Night, de Paul Gauguin, que fala especificamente sobre todas as consecuencias da desaparición da noite, da desaparición da oscuridade, e é absolutamente genial, un deses libros realmente inspirador que che dá a volta a cabeza, literalmente, con todo o que conta e todo o que che fai reflexionar sobre que implicacións ten, non só medioambientais para a saúde, senón tamén culturais, en termos sociais como colectivo, que a noite, que sempre existiu, agora este a punto de desaparecer, o que chamemos noite a este manchón alaranxado cada vez máis branco que temos encima das cabezas. E simplemente para rematar, pues eso, recordamos que cando queremos ceos escuros non queremos que as cidades estean escuras, queremos que as cidades estean ben iluminadas, pero iluminadas como é debido, con sentidiño, que é un sintagma que cada vez se emprega máis, non se sabe ben que quere dicir, pero bueno, ese sentidiño que todos si sabemos que significa, pois que se empregue tamén para isto, para preservar o ceo, tamén para xeracións futuras, e que non suceda isto que se estamos vivindo agora de que haxa tanta xente e tantos mozos e tantos nenos e nenas para os cales o ceo é algo inexistente e que se sorprenden non xa de ver a Vía Láctea, senón se sorprenden de ver a Lúa. É dicir, cando a semana pasada a prensa, os medios, con culpa tamén das institucións científicas, e deu tanto bombo ao tema da superlúa, unha das conclusións
queda que pensar é a cantidade de xente que reparou en que hai unha cousa chamada lúa chea, que non hai que ir precisamente a Veiga para ver a lúa chea, pois porque vimos periódicos. A lúa que está aí a nosa vista, incluso en cidades tan horrorosamente iluminadas como a Coruña, non hai ningún problema para vela, e houve xente que pensou que a lúa estaba especial e había que mirarla ese día e non calquera dos outros. E con isto, pois eu case rematei o que quería contar. Podemos rematar, eso sí, con un vídeo que enviado vos xa vistes, pero que podedes ver máis unha vez e difundir masivamente nas redes sociais e comentar a todo o mundo, que é un vídeo preparado por unha asociación americana, International Dark Sky Association, IDA, sobre contaminación luminosa, do que preparamos dende a agrupación IO unha versión en galego, fixemos a traducción, non vou dicir que nacillo para que non porque non debo dicirlo, creo, e con colaboración de amigos da Radio Galega e a voz de Belén Regueira, pois este vídeo que ahora fala en galego. Vivimos nun planeta que xira sobre o seu eixe cada 24 horas. A alternancia do día e a noite está impresa na terna mesma da vida. Polo día, mergullámonos na luz do sol. E cando chega a noite, impera a escuridade. É tempo de descansar, de recuperarse, de maravillarnos coa beleza da noite. Até hai pouco máis dun século, o ceo nocturno era moi escuro. Agora, incluso os lugares máis remotos están invadidos pola luz. As nosas cidades brillan pola noite. Os edificios están sobreiluminados. As lámpadas non apantalladas cégannos cando imos pola rúa. As luces artificiais fixeron desaparecer a escuridade. A enerxía malgastada é evidente, incluso dende o espazo. Boa parte dese resplandor que ven os astronautas está causado polos faróis das rúas, que producen a maioría da contaminación luminosa no planeta. A súa luz difúndese pola atmosfera e fai brillar o ceo. Estamos perdendo a escuridade á velocidade da luz. A contaminación luminosa ameaza a saúde de todos os seres vivos da Terra. A iluminación da noite altera o crecemento das plantas. As lámpadas non apantalladas contribúen á morte de animais mariños e terrestres. As aves migratorias chocan contra os edificios alumeados. As tartarugas mariñas acabadas de nacer confunden o brillo da luz artificial co resplandor da superficie do océano. A luz intensa pola noite tamén nos afecta ás persoas. Está o caso dos condutores e peóns que sofren accidentes tráxicos cegados por faróis mal deseñados. A contaminación luminosa é unha ameaza silenciosa para a nosa saúde. A exposición á luz pola noite desaxusta os ritmos circadianos que regulan os nosos ciclos de sono. A xente que traballa de noite baixo luz intensa ou que vive en cidades con contaminación luminosa afronta un risco maior de padecer enfermidades como os cancros de mama e de próstata. Este é un típico ceo con contaminación luminosa. Nunha boa noite, só vemos as estrelas máis brillantes e os planetas. Así vería
protegida por o ceo nocturno se puidésemos eliminar a contaminación luminosa. Esa banda tenue de luz que cruza o ceo é a Vía Láctea, a nosa galaxia. Por culpa da contaminación luminosa, moita xente nunca a viu. Os astrónomos coñecen ben os problemas derivados de iluminar a noite. Precisan ceos limpos e escuros para estudaren os moitos obxetos fascinantes do universo. A contaminación luminosa borra a súa visión do cosmos. Iluminar o ceo nocturno dilapida diñeiro e enerxía. Unha lámpada de 100 watts prendida toda a noite consome nun ano a enerxía que produce media tonelada de carbón. Se o multiplicamos polos millóns de lámpadas que hai polo planeta adiante, entendemos que o custo da enerxía que usamos para iluminar a noite é colosal. Ali onde a iluminación sexa necesaria, hai cousas sinxelas que podemos facer para asegurarnos de que non molesta a veciñanza, é enerxéticamente eficiente e axuda a preservar os ceos escuros. Podemos sustituir as lámpadas que mandan luz ao ceo por outras que só alumean cara abaixo, xusto onde a queremos. Chámanse lámpadas totalmente apantalladas. Podemos iluminar só os lugares que o precisan. E xa ahora podemos apagar as luces cando non fan falla. Son maneiras intelixentes de empregar a iluminación. Ofrecen solucións sinxelas ao problema da contaminación luminosa. A escolla é nosa, malgastar recursos enviando luz ao ceo ou aprendermos a usar a luz de xeito máis responsável. A contaminación luminosa é un problema que entre todos podemos resolver. Xuntos podemos devolverlle as noites escuras ao planeta Terra. Podedes buscalo como A Perda da Oscuridade, que é o título que pusimos en galego, e estaremos encantados de que o difundades masivamente. Podemos falar un pouco que irades sobre calquera destes temas, pero podemos dixer incluso que se vedes de fondo este vídeo, porque responde unha imaxe que vimos antes, feito cunha cámara de foto que está moderna, que sacan vídeo de alta resolución, no mes de febreiro ou así, en Guitiriz, nesa área recreativa San Xoán, e aí dá idea, bueno, primeiro de que o ceo de Guitiriz non está mal, non está nada mal, así na contorna da Coruña, e tendo en conta o accesible que é Guitiriz, que en 40 minutos se chega, porque aí Orión, o ceo de inverno bastante espectacular, pero tamén veis esos manchóns de luz que hai por aí pola contorna. Esta imaxe que víamos antes, pois, dicir, estamos a liña recta da Coruña, case uns 50 km, e aí tedes o efecto da luz da cidade, os aeroxeradores, que teñen que ter unha luz por normativa de seguridade aeronáutica. A pregunta é se a luz ten que ser branca, se non valería perfectamente unha luz vermella, por exemplo, que sería bastante menos molesta. E o que vos decía, que realmente fai que a primeira, así como franxa do ceo, a parte do ceo máis próximo ao horizonte, quede desaparecida nun lugar no que non hai físicamente, ali non hai luces, na área de San Xoán non hai ningún tipo de luz nesa zona, pero sí hai luces algo lonxe, manchas de luz que estragan realmente o primeiro cinturón de ceo, o primeiro cinto de ceo máis próximo ao horizonte, 10, 15, 20, 30 grados de altura, pois está perdido, non vale para ver ceo, aí non vemos o que pasa. E iso que dunha maneira ou outra pasa en todas partes. Bueno, na Coruña, a parte de ceo perdida non son 30 grados, son 90, hasta o cenit.
pero incluso en lugares, digamos, moi óptimos, como pode ser a zona da Beira, xusto a tiriña máis próxima ao horizonte sempre está perdido. Sempre hai algo de luz aí que fai que perdamos esas rexións do ceo, non? É isto que é exemplo perfecto que vos dicía de como non chega que alguén faga as cousas ben, se non ten que facer tamén pois todos os concellos de veciñanza. En Guitiriz, pois a luz da Coruña, a luz que ven de Lugo, pois tes uns manchóns importantes e aínda así hai un ceo, bueno, que non está nada mal, aparte de por razóns de intendencia, de facilidade, de proximidade de vida de Guitiriz, é un pouco lugar de referencia de agrupación mío porque sigue tendo aínda así un ceo bastante bo. Aínda así, de todas formas, non sei, a agrupación fundouse no 2002. Ao principio, de feito, a agrupación nos primeiros anos de vida non íbamos a Guitiriz, quedábamos antes, íbamos a Montesalgueiro. Porque Montesalgueiro en 2002 valía, en 2003 valía, despois deixou de valer. E esperemos que non chegue o momento en que deixe de valer Guitiriz, pero para que non deixe de valer Guitiriz haberá que facer algo. Haberá que picarte a xente que ten que portarse ben. E un pouco a razón de dar tanto a chapa agora, neste último ano, é porque este é o momento. É dicir, agora, nestes anos, moitos concellos están saindo periódicamente as noticias na prensa, están facendo investimento para cambiar a iluminación. En aras a eficiencia enerxética, porque é certo que hai instalacións que se quedaron moi bellas, e están as facendo, ou están cambiando as instalacións. As instalacións que se fagan agora mal, imos tragar con elas 20 anos. Bueno, o que dure, que non vai ser tanto como pero vamos a tragar con elas moitos anos. Así que o momento de que se fagan as cousas ben é agora, en todos os concellos. Onte saía a noticia que era en Carral, que se van cambiar moitas, miles, non sei. Pode dicirse miles porque en cada concello galego hai miles de puntos de luz, porque normalmente a media anda case a punto de luz por habitante, máis ou menos. Algúns incluso pode ser que se supere, pero en concellos pequenos, en vilas pequenas, pode ser que ande cerca de un punto de luz por habitante, non é exagerado nos casos. Si se fan as cousas agora ben, podemos non mellorar xa moito a situación, que xa estamos nun punto no que vai ser difícil volver a situacións óptimas, pero polo menos non empeorar. Pero para non empeorar hai que tomar medidas, hai que ponerse as pilas. Para iso, primeiro, que a xente se xa consciente de que a iluminación artificial é un problema, de que manexar mal a iluminación é un problema para todos e que ten consecuencias, algunhas delas seguramente inesperadas. E fico vos a dispor para contestar o que saiba. Se non sei algo, direi que non sei. Que algo de que direi máis a miúdo. Porque teño unha sensación a estrela polar, porque incluso hai sitios oscuros que están así moi negros, que podes observar tal, é moi difícil de atopar. Non, é facilísimo atopar a estrela polar. Non, xa sei que se atopa, pero que é máis difícil atopar agora é o que sei, que hai 10 anos. Bueno, a estrela polar, tedes uns planisferios aí que podedes coller todos ao vosso dispor, e justamente a estrela polar está marcada. Bueno, están marcadas todas, pero está marcado o camiño. A estrela polar non é unha estrela especialmente vistosa. De feito, non brilla moito, pero sí brilla suficiente como para que na Coruña aínda se poida ver sen problemas. E é moi fácil localizarla a partir do carro. Sí, tedes no mapa, neste mapa do ceo que ten a lúa por un lado, con algunhas das zonas máis interesantes da lúa, e por outro lado ten un planisferio con todo o ceo que se pode ver en Galicia ao longo do ano. Todo o ceo. Non quere dicir que se vexa todo, sempre todo, hai partes que agora non vemos, pero digamos este todo o ceo que en algún momento ou outro do ano en Galicia se pode chegar a ver, ou en algún momento ou outro da noite. E unha zona que se ve sempre e a zona que está próxima a polar. E en particular unha constelación que un asterismo máis ben que en Galicia vemos todas as noites e toda a noite é o Carro, que é unha parte da Osa Maior, tede a casa aquí no centro marcada, e desde o Carro, ese grupiño, eu por suposto que, bueno, por suposto, como por menos un tempo non hai moito, o Carro era algo que todo o mundo sabía lo que estaba o Carro. Non sei se agora empezar a dar explicacións de onde está o Carro, me temo que
que cada vez é máis necesario dar explicacións, pero bueno, o carro está todas as noites nos seis polos, que é relativamente fácil recoñeceros, son 7 estrelas, e a partir das dúas estrelas, se pensamos como un carro da caixa do carro, as 2 estrelas de detrás, que se chaman nube negra, que se prolongamos unhas 5 veces, chegamos a estrela polar, que é unha estrela pouquiña pousa, non é gran cousa, pero si se debe ver ben, si se debería ver ben incluso na colina. E, de feito, se pode ver ainda na colina. Outra cosa que non pode ver nada do resto de ardor na polar. Pois a mí é moi difícil de intento desde a torre así de noite e non a roca xa. Pois iso dá a idea de do mal que estamos. Iso dá a idea do mal que estamos, porque a estrela polar debería verse en gran dificultade. Eso, a mí, unha cosa que non dá ben que chama a atención cando un vai un ceo máis ou menos de verdade, sobre todo xente que está feita ao ceo das cidades, é que o ceo de verdade ten moitas estrelas, pero moitas, claro, non falamos de que haxa dobre, falamos de que hai un factor 50 ou 100 veces máis. E a xente, pero menos se perde, e que ten un planisferio, porque claro, hai tantas, estamos afeitos a un ceo de 20, 30, 40 estrelas, que cando te ponen un ceo de 4.000, dices, que é isto? E logo, con perdón, se acojona, porque o ceo de verdade é, pois sí, é impresionante, vamos a decirlo máis finalmente. É un ceo que realmente que impresiona, un ceo real é un ceo que impacta, claro, porque sempre impactou, porque sempre convivimos con iso e con esa maravilla, pero cada vez nos impacta máis, porque cada vez o temos como algo máis insólito, porque hai que irse a lugares moi concretos para encontrarse ese ceo de verdade. E o que chamamos bons ceos son ceos que hai 50 anos consideraríamos ceos de merda, literalmente. Os ceos que hoxe nos parecen bons, como digo xa, moi bons. Os ceos non se nos parecen bons, son ceos que hai unhas décadas serían ceos contaminados, serían ceos regulares. E hoxe día nos parecen excelsos, como de Guitiriz, que objetivamente Guitiriz é un lugar, non vou dicir poquita cosa, pero deberíamos considerar, objetivamente o é, pero xa nos parece magnífico, porque es que a 100 km a redonda non temos nada mellor. E se queremos ir a un ceo realmente bo, hai que facer na Coruña, desde a Coruña 200 km. E se faremos máis, tampouco chegamos a ceos mellores, porque indo tirando a Portugal, por exemplo, peor mo pos. Salvo que te vayas a moi interior de Portugal, aí frontera con Castela, non encontras nada mellor. Así que, claro, cando se encontra con ceos eses así, dese estilo, pois algo cambia, claro. E non é casual que ao longo da historia vea tantas, no mundo da arte, no mundo da literatura, xa tantas referencias ao ceo, claro, o ceo foi sempre unha inspiración porque era moi obvia, estaba sempre aí en nosa, ¿no? Cando vemos as pinturas de Van Gogh, as pinturas de Van Gogh non son pinturas, non se iba ao campo, en Arlés tiña un ceo espectacular que él retrataba de memoria, era o seu recordo dese ceo cando pintaba. Hoxe en día non estima nada, pero sei que hai un mirador onde che din aquí onde pintou Van Gogh eses cados tan bonitos do ceos estrelados sobre o río. Pois neses miradores hoxe en día o que se ve son nada, non se ve nada. O que hai ese paradoxo incluso absurdo da política municipal, non? Dicirlle a xente que aquí antes había algo que agora xa non ves e que quedase con que este lugar onde estivo Van Gogh. Non, o que tiña mérito dese lugar é que desde aí Van Gogh veía estrelas e agora xa non as ves. O cal, a forma de honrar a Van Gogh sería que se pudieran ver estrelas en Arlés, non que se pudiera ver o mirador, que evidentemente xa ni o mesmo, porque naquela sería de madeira e agora será de cemento, formigón, esas cousas que se fan agora, non? Esa é a verdadeira homenaxe. Cando preparamos este setembro un caderno a fondo para os honorarios Salvos Galiza, fixo o Xavier do Campo un texto moi bonito para o peche e facía unha proposta, que podemos chamar unha proposta, como é o texto de Jonathan Swift, unha proposta... Bueno, tamén podemos citar a Luis Pereiro, que me sale, unha proposta moi pertinente. Estaría ben que algún día o ano os concellos apagasen as luces para que a xente descubra o que ten en riba. E iso de feito fixose non hai moito en Islandia. Este mesmo ano fixose en Islandia durante unhas noites para que a xente pudera ver auroras boreais. En Reykjavik apagaron as luces da cidade para que a xente vira as auroras boreais neses días nos que había unha media probabilidade de ver auroras e que a xente disfrutase de verdade que as auroras están aí, que non hai que ir longe para ver auroras, están en riba nosa.
A Vía Láctea está arriba da nosa cabeza. Esa é a primeira idea. Non nos quedemos coa idea da natureza como reservas, non? Eso que cada vez é máis común, non? A natureza confinada en lugares pequeniños, protegidos, os temos de visita e sacamos unha foto e logo volvemos a normalidade e a normalidade o asfalto. Na natureza somos parte da natureza. E o ceo pasa exactamente o mesmo. Estamos afacéndonos perigosamente a idea das reservas de ceo. E de proteger que sean lugares para guardar o ceo aí empaquetadiño para que podamos ir unha vez ao ano e vexamos que así irán as cousas hai tempo. E o ceo é un dereito que temos todos. Temos dereito a ver o ceo en Mendes Núñez. En a Torre de Hércules temos dereito a ver, non a Estrela Polar, na Torre de Hércules deberíamos ver a galaxia de Andrómeda. Teño dereito a ver a galaxia de Andrómeda na Torre de Hércules. Porque podo facelo e iso non impide que veamos na modernidade. Porque se pode iluminar suficientemente ben como para que se poida ver a galaxia de Andrómeda. En La Palma, en Canarias, por razóns singulares, porque ali están unha das sedes do Instituto Astrofísico de Canarias, Toriac. Toda a illa de La Palma ten unha legislación especial desde os anos 80 para proteger o ceo, porque realmente aparte aí houve moito investimento non só español, senón en moitos países europeos para poñer ali telescopios e iso había que proteger especialmente. En La Palma non cruzan os avións de La Palma aterrizan en Santa Cruz, no aeroporto que está na parte do leste, e os avións non sobrevoan a illa, non hai trazas de avión sobrevoando a illa de La Palma, teñen que desviarse para non cruzar, non interrumpir os seus. Pois en La Palma, en Santa Cruz, ainda que está do outro lado, e por medio de unha zona montañosa elevada, en La Palma te podes pasear polo paseo marítimo e ver estrelas. Non hai ningún problema, podes pasear perfectamente e recoñecer ceo na capital. Esa Palma tampouco é precisamente Nova York, anda polos 20.000 habitantes, en de La Palma, 20 e tantos mil, pero é unha vila notable. En todo caso, hai moitas vilas en Galecas que non chegan a esa cifra de habitantes. É compatible ver ben, cambiar ben, que non haxe accidentes de coche ni nada por estilo, e que se poidan ver estrelas. Que se poidan ver, por suposto, non coa excelencia que se ven nos Roques dos Muchachos, ni moito menos, pero se ven estrelas. E iso é perfectamente factible. E é un dereito que temos, que podemos reclamar, e que, insisto, non é incompatible con a vida moderna, que podemos estar rodeados de tecnoloxía e de lo que quiramos e podemos ter estrelas no mundo. Perdón, eu creio cerca de Guitriz. Lois ten razón no que di, eu Guitriz día a Osa Maior, a vexo algunhas veces, moi poucas, digo, onde digo, pero a Estrela Polar a vexo porque vou me calculando e máis ou menos por onde, pero vela, non. Había aqueles vermiños, aquelas as luces da vella, ou nosa, como dicían ali, había un valo que había moitos, puñeron ali duas farolas e desapareceron. Non sei que temos que razón. Non hai, absolutamente non hai. Que non se vexa a Estrela Polar en Guitriz era medio visto en época recente, pero sí é certo que o feito de que estrelas que deberíamos ver con moita facilidade teñamos que localizalas pasa por Vía Láctea. En Guitriz había Vía Láctea, sí. Hai noites que en Guitriz a Vía Láctea sabes por onde vai máis que vela. E de feito, cando te recoñeces, claro, unha cousa é recoñecer e outra cousa é ver. Cando un está feito a ver o ceo, hai cousas que sabes onde están sen miralas. Sabes onde están e as miras e as localizas. E ás veces hai que ver un pouco, sen mirar directamente. Para ver o ceo, moitas veces hai que mirar así de esguello, de refilón, e como se recoñece mellor as cousas. Pero unha cousa que moitas veces, cando facemos observacións e contamos a xente o ceo así en tempo real, claro, non sabemos a veces onde están as cousas que a xente non é capaz de ver, porque ti sabes onde están e máis ou menos intues e dices, unha vez que intues, xa ves, pero non está facendo un pouco de trampa, porque cousas que deberías ver con claridade, e a Estrela Polar é unha delas. Se non chegamos a ver a Estrela Polar, que é a estrela que nos marca o norte, imos mal, estamos empezando a parecernos o hemisferio sur, falta nos a estrela norte. Pero non lles falo os gandeiros dali de que lles quite a luz unha noite, que vai ter problema. Pois Guitriz non está máis iluminado dentro do que cabe, que de feito, podría estar mellor, pero hai sitios ben peores. Xa non a Coruña, Arteixo é un exemplo interesante, un catálogo de desastres de luz, pero hai moitos máis na contorna, moitísimos máis lugares, e hai vilas máis pequenas que Guitriz, que teñen moita máis luz e moitos máis puntos de luz. Guitriz ainda dentro do que cabe
e por lo menos parece que non hai mala sensibilidade respecto ao tema. Tampouco hai moita, porque moitos resultados prácticos no último ano e algo non conseguimos nada, pero por lo menos dicindo nos dixeron que non. E algo que supoño que nos próximos anos irá poñéndose máis de moda, sobre todo a raíz do éxito un pouco das declaracións de Abeiga e do Parque Nacional das Illas Atlánticas, esa reivindicación do turismo, da paisaxe basada no turismo, o turismo basado na paisaxe nocturna, na salvación do ceo, que en moitos lugares se podería facer. Sabes, un país que hai tan pouca industria, tan pouca investigación, que tan pouco hai máis de porque non hai recursos suficientes, hai máis do que parece, pero nunca é suficiente, e no que parece ser que o camiño pasa por a explotación do turismo e que os mozos e mozas aprendan inglés para servir cafés, pois unha cosa que quedarse conta é que o turismo e a paisaxe non hai só de día, tamén hai de noite, e que é algo que se pode explotar. En lugares como Vitiz, que desde logo non hai trazas de que vayan a montar industrias aeronáuticas precisamente, pois é unha das cosas que queren promover é a paisaxe natural e afianzar o turismo termal que xa teñen, pois vengo a darse conta de que polas noites hai unha paisaxe que amosar, e que nese sentido dicir que tes paisaxe nocturna que podes presentar e que para os grandes afeccionados Vitiz non chega, pero para os afeccionados medio baixo e principiante Vitiz está máis que de sobra, e que podría ser unha proposta de activo turístico interesante, por suposto, pero non para Vitiz, para cada sitio, para Carral, para calquera lugar. Se pode facer as cousas ben e a partir de aí darse conta de que non hai que defender só. Pero aquí o que se va a enseñar ao contrario. Tes unha fervenza como a de Ézaro e pos luces de colores para que quede máis bonita. Home, pois o mellor bonito sería poder ver a fervenza do Ézaro coas luces de verdade que temos ceo que son máis da noite. Que pode ver a estrela polar no Ézaro e non coloríns. E a veces a propia norma, as ordenanzas municipais que falan de iluminar e o unen coa beleza, non? Porque que bueno, sí. Sí. Non, o sea, creer que se iluminas unha cidade para facela máis bonita, e o guín expresamente, non? Eso dice... Sí, ni siquiera unha ordenanza no caso da Coruña, pero fala exactamente de que un dos motivos de iluminación é o embellecimiento de la ciudad. Despois está o da banca, que xa é un paso seguinte. Si, a mí non me asombra que non coñezo a ninguén que dixera me encanta ese café. Non hai ninguén. Ai, que tan bonito, ilumina tanto. Porque a mí para a xente, todo o mundo lle escoito que lle produce dano físico. Vamos a ver, Aquí no centro señalando ahora, que son terribles. Moitos. A temperatura. Sí. Aquí, ¿verdad? O semáforo. Os cafés de Galo, Anca de Gales, moitos que agora están poniendo rótulos, para subir os vellos rótulos con tubos fluorescentes de antes, con LEDs rachavantes, que tal. A tendencia parece que é. No Corte Inglés, a iluminación do Corte Inglés, hai as pantallas que hai a carón da rúa, pantallas red criminais, que aparte están á altura dos ollos dos peóns, da xente que camiña, non? E agora a luz do fachada do Corte Inglés ilumina de verde os edificios en fronte da Ramón Tejada. Se ilumina completamente de verde. eu non quero discutir libros de Zeus, o dereito dos habitantes das zonas urbanas a ver as estrelas e a ver o ceo. Todo o contrario, estou moito a favor. Evidentemente estou máis a favor incluso do que signifique aforro, do que signifique saúde, etc. Tocante a saúde, pode-se pasar sin ver algo, pero non se pode pasar sin que o que impide que vexas algo, ademais, te perxudique. Pero hai moitos máis sitios que direi a Veiga. Tú sabes que eu vivo nun sitio onde disfruto de uns ceos no Grao, bueno, vivo ali no Grao, de uns ceos maravillosos onde vexo a Vía Láctea unha claridade magnífica, onde vou aprendendo a distinguir algunhas constelacións gracias a ti, vía teléfono, WhatsApp e cousas así. E que o alcalde anterior puxenos unha luz en cada porta. A mí en realidad puxenos por un erro, porque en realidad aquela farola era para a Dosinda, pero non explicou ben que era a Dosinda e puxeron a mí. E depois dixenlle, Pablo, ti que o quites?
o que quero que puse polles un interruptor. Porque xa podo apagar e encender é ben moi útil. Sí, tremendamente. Un inciso, nos temos un compañero na agrupación, que é de Morques, e el xa tiña a farola, xa tiña posta, pero ele lle pediu ao alcalde que lle pusiera un interruptor para poder encender e apagar. Xa me contaxe, eu pediño ao alcalde actual. Entás? Pero como xa tiñan por tolo, pois tomaron como unha cousa do campo. E hai moitos. Eu creo que o máis importante é o desexo de ver o ceo, é dicir, podemos buscar moitos lugares. Despois temos que facer que, efectivamente, que Lois o poida ver desde a torre, pero Lois está alrededor de Monforte, sitios maravillosos a aventar, claro, exactamente, que che metan na cama. Pero Lois ten alrededor de Monforte sitios fantásticos para ver o ceo. É probable que a contaminación luminosa teña bastante máis importancia nos aspectos da saúde, nos aspectos económicos e moitos, do que poder ter en canto o dereito a ver un ceo. Eso que me parece que ese dereito temos que defenderlo, que existe, pero non considero tan prioritario. Porque hai moitos lugares, o ceo é unha cousa que o desexo te fai buscar. Eu, con esa farola que tiño diante da porta, pois, aunque eu vexo a polar perfectamente, agora empezo a ter problemas con polar, porque desde o bico da escalera hai un pino que me drou máis do que debera, que me trae a polar, e teño que poñerme noutro sitio para vela, pero vexo perfectamente. Pero, cando me molesta moito a farola, trasladome 100 metros cada pico da guía, e xa vexo todo o que quero. E se subo a Pena Grande, vexo a hostia. É certo que vexo toda a contaminación. Un dos orgullos da xente que vivía ali era desde o alto da Serra de Sa Coruña. Era un dos orgullos máis grandes. A fin de contas, mataba un dos mitos que naquele sitio hai. E era, había xente que vira a luz da serra. E ver a luz da serra significaba ver a Estadea, ver a Santa Compaña. Entón, desde o alto da Serra de Sa Coruña, Galería, Coruña, Ferrol, todos contaminan. Pero ainda así hai lugares onde penso que o problema vai máis por onde tivo a fornaxe que por ese outro aspecto. A fin de contas, acabo xa. A fin de contas, é exactamente igual que comparar como tives o ceo máis como o vexo eu. Tivelo como un especialista desde ali desde Guitiriz, magníficamente, sabes que constelación é aquela, sabes algo que a mí me gustou a hostia, distinguir un planeta dunha estrela, pois dicía, non, que a luz fixa, que a luz que tira, dá un carallo, que non daba distinguir nada, e non sabía que era ningún, e non alteraba para nada a beleza do ceo, de ver o ceo, feito de saber como se chamaba ou como se deixaba de chamar. Xa acabo, a min de neno enseñaron unha sola constelación e de grande dixeronme que o nome estaba mal. Meu pai, cando eu era neno, andando pola terra xa, decía, aquele é o setestero e aquele é a polar, e ali queda a nosa casa, que eran as tres cousas máis importantes polas que meu pai miraba o ceo. Despois ya non dixeron, non, o setestero non é o carro, é outro. Pois eu chamando o setestero. Na terra xa somos así, tamén lle chamamos filantes, o que os outros lle chaman de outra maneira. Deixemos apoiar no pocillo do café dentro, non? Exacto. Evidentemente, cara a divulgación do problema, pois a saúde, o despilfarro, o medio ambiente e o cuarto é a perda un pouco de patrimonio cultural. Pero aí unha cousa na que sí discrepo é, claro, ti tes unha idade, eu tamén teño unha idade, xa empezamos a joder. Pero pensa na xente máis nova, a xente nas cidades que se cría con este ceo e que para poder saber, para poder ter curiosidade polo ceo, ten que saber que o ceo existe. E non toda a xente ten un Guitiriz, unha capela, unha veiga para poder... Porque o mellor que ten son ceos, no que o mellor ceo é o ceo da Zapateira na Coruña. E o ceo da Zapateira na Coruña é un ceo. E ríos son. E iso é o máis excelso que ve. E esa maravilla agótase pronto cando non tes realmente a maravilla real do ceo que nos perdemos. Para fomentar ese desexo, primeiro tens que dar a coñecer o que existe. E como das a coñecer o que existe cando a un neno da cidade? Eso non pasa a nós moitas veces como vocación.
cando nos chaman de coles para facer observacións. Claro, a realidade é que para facer unha observación de verdade non tens que facela de noite, claro. E a noite sempre un problema coa infancia. Pero aparte, se para enseñarles un ciudad real tens que facer 50 kilómetros aquí na Coruña, pero que en Madrid serían 150, mellor, ou en Barcelona. Que lles vas a contar os rapaces se para ver un ceo medianamente parecido un ceo de verdade teñen que facer 200 kilómetros? Teñen que pasar noite fora. É inviable. Non é o mesmo o ceo que te dicho na tua infancia, que estaba sempre aí, e estaba sempre frente a estrelo, e estaba todo o que quillas, que o ceo que conviven a xente os envía nas cidades. No que incluso xente que viu esos ceos de nedo de mozo xa non os recordan. Pero que non é que non recorden os nomes das estrelas, é que non recordan que existiu, e se maravillan de cousas que viven no sitio, que eres con isto. Canta xente hai de 40 anos para arriba que case non é consciente de que existe a lúa e de que non se pode ver polo día, por exemplo. Canta xente se sorprende de ver a lúa polas mañas e dices, pero onde te criaches? Para non saber que a lúa... Pois en Madrid era fiti, claro. É dicir, é que hai xente... Claro, os pequenos sí, pero a xente de máis anos... Como nos esquecemos de todo iso? Pois igual que nos esquecemos dos nomes das árboles. É certo que non necesitas saber os nomes das árboles para valorar a natureza, a vegetación, a flora e o que... Pero justamente cando tes iso, logo o que te motiva para aprender os nomes das cousas. E que a bichos aprendan. Porque os nomes das árboles que te aprenderon de pequeno non as esqueciches nunca. Que di árboles di... os cogumelos de maio, que colliches de mozo. E coas estrelas pasa o mesmo. O problema é cando pasamos tantos anos distanciados desa realidade que fai que os ignoramos por completo e acabamos por pensar que non existe. Igual que pensamos que non existe natureza, e que a natureza son cousas que están nos lugares, unhas reservas que son os parques nacionais, os naturais, e o resto non é natureza. Bueno, a natureza é todo. E convivimos nesta cidade con aves que non sabemos que existen. Claro, totalmente de acordo con todo iso, e abunda no que eu digo. A cuestión é que existe da luz. Na cidade máis iluminada vese a luz. O feito de que a xente queira ignorar a lúa é un problema totalmente distinto. Sí. Aí está Trump para demostrar o que lle puxo un prezo. Dixo, pois a lúa nos vale tanto, porque ali pode haber isto, máis isto, un kilo vai a tanto, a lúa vale tanto. Esa é a cuestión. A ninguén lle importa a lúa, a ninguén lle importa xa nin as árboles nin os paxaros. Xa ti colles hoxe vas a un colexio e ningún neno che vai dicir ninguna palabra referida a ese objeto que non sexa árbol. Non che vai dicir nin freixo, nin carballo, nin castiñeiro, non. E vai che dicir paxaro, non che vai dicir nin anduriña, nin xílgaro, nin poporroio. Por que? Son cousas que efectivamente perderon valor. Ese é o problema. Ese é o problema. Non estamos. Pero que non a valoramos. Separa totalmente do natural. Os nenos... Do natural é do artificial. Non distinguen un carballo dun castillo. Pero do natural é do artificial. O sea, sepáranse das árboles, dos paxaros, igual que se separan da poesía, da historia. O sea, do natural e do artificial. Digamos que hai unha educación técnica que absorbe totalmente todo tipo de educación nos distintos ámbitos. Empecemos por la televisión. Está enriquecendo, porque a técnica non tiña por que estar ligada con a natural. Non, pero o que ocorre é que creouse unha nova xerarquía do prescindible e do necesario. É unha das cousas prescindibles que resultouse no feo. Exactamente igual que tantas cousas, non? Claro. Eu quería preguntarche, ver se entendí mal, se entendí ben. Estes dedos, a xeración futura, estes, os outros, van quedar pequeniños, pero estes todos van ser grandísimos. Se o pasa que daquela tiña mil poucos. Estaba falando María. A ver se entendí ben.
Cando dixeches o da melatonina que se forma pola noite, entón iso é que si dormimos, mira que dormamos de noite, pero con luces de despertador ou con as bombillas ou con alguna cousa así, producimos menos, produce menos. Hai unha persona aquí, voy a responder esa pregunta, pero vou a responder eu. Si se sabe, a ver, calquera exposición a luz artificial, por feble que sexa, é recoñecida polo cerebro. A existencia de luz pola noite. A noite é escura por definición. Na noite non hai luz, salvo que xa lúa chea. E a luz da lúa chea é suficientemente importante como para ver, de camiñar sen problema, pero suficientemente tenue e feble comparada con calquera luz artificial que podemos ter perto de nós. Claro, aí depende da dose, como todo. Se sabe, por exemplo, que a exposición a luces simplemente dun teléfono móvil, dunha pantalla, alrededor dunha hora pola noite antes de ir dormir, a mellor reduce ata un 30% a reducción de melatonina nesa noite. En xeral, o desexable é non ter luz, ningún tipo de luz, se podemos evitarlo, e podemos evitarlo porque non necesitamos ninguna luz pola noite, ninguna. Pero eso incluye tamén as pantallas de todo. É igual, porque ti para eso podes utilizar, primeiro, o tipo de luces, agora ni siquiera te chega, ni necesitas luces para volverte na casa de noite. Podes fazer a comprobación, primeiro nunha casa normal, para os guiados dunha cova, a cantidad de luces que tedes nas casas, que non é luz, senón é luz de zona da cidade, de outra forma que, ainda que apaguedes todos os puntos de luz, hai, eu vivo en fronte do Parque Europa, nun cuarto piso, nunha habitación desas interior, pero aberta, destas portas, destas como se llama, venecianas, italianas. E nun cuarto piso eu no Parque Europa podo camiñar perfectamente pola casa coa luz do Parque Europa, pero perfectamente. E máis, podo ler na ventana coa luz do Parque Europa sin gran problema. Eu teño boa vista, pero podo ler perfectamente, porque a luz, cantidad de luz que hai na Coruña, aquí mesmo, mirade a luz. Os veciños veñen enfrente, ten algún problema os veciños para asomarse ao balcón e ler? Ningún. Con a luz que hai así. Necesitamos realmente moi pouca luz para ver. É unha cousa tamén que é moi interesante, que se pode experimentar cando un vai de verdade o campo, cando vas a capela, apagas a farola se podes, e experimenta, tes que darlle tempo. Porque antes se pensa que acostumarse a escuridade son 5 minutos. Non, acostumarse a escuridade son 30-40 minutos. Así que leva abrigo, acostumarse a escuridade non pasa el frío. Pero deixa que tu ollo se acostume de verdade a escuridade e a noite. Deixa pasar media oriña. E date conta, nesa media oriña de escuridade, sen ningún tipo de luz, o ben que se chega a ver. Incluso noites en lúa podes camiñar sen problema, sobre con luz das estrelas. Claro, está coberto, non. Pero nunha noite estrelada sen lúa se ve suficientemente como para non distingues detalles, evidentemente, pero se pode ver con certa facilidade como para poder moverse, desplazarse. Se son lugares así con moitos perigos, non fagades, porque pero lugares nun patio, ningún problema. E se non hai que volver a chea, o que tirades. O lúa chea se pode camiñar, de feito, as lúas tiñan nomes, moitas culturas de lúas se lle puñan nomes, justamente porque as lúas cheas eran especialmente importantes, porque había luz abondo para facer cousas. En a cultura americana le chamaban a lúa da colleita, Harvest Moon, que é unha canción de Young ao respecto, a lúa de setembro, porque a setembro coincidía coa colleita, e cando hai lúa chea podes traballar máis horas, porque ata ben entrada da noite podes ver perfectamente para recollir e traballar no campo. Iso é así. Pero experimentar a escuridade, a sensación de escuridade, a maior parte de nós non a vive nunca. Non ten a sensación de verdadeira escuridade porque non estamos abertos a ela. Porque non convivimos nela, porque nunha cidade é imposible estar a escuras. Salvo que te metas un armario. É imposible. En a cidade, perdón. Sí. Non, bueno, eu ia preguntar, na cidade, cando se fala co Concello, por exemplo, cos técnicos no idioma económico, que entendo que é o que María condena, que é o que di? Porque se hai ese aforro, hai esa posibilidade, non hai desexo, non hai unha intención. Pois, na agrupación astronómica, está aquí o presidente da agrupación, Xoán Cardeño, no último ano e medio falamos coa concelleiro de urbanismo varias veces, nunca co concelleiro, infelizmente, pero sí co seu asesor, co xefe de servizo,
co técnico responsable da materia, falamos coa Consellería de Participación Cidadá, falamos coa Consellería de Medio Ambiente, falamos co técnico de Medio Ambiente, falamos incluso coa Consellería de Cultura, e que non lle toque moito a materia. E por agora, pois... O Castellón, o único éxito que conseguimos salir. Sí, é certo, bueno, o Castellón tiene é verdade, conseguimos un éxito no Castellón a base de medir con un medidor de luz, un luxómetro. Hai unha rúa no Castellón, a rúa chamase Castellón de Iris, que é a que está onde está a biblioteca e o centro cívico, no que o ano pasado puxeron en algúns portais uns cadros LED que eran espectaculares, eran criminais, eran cegadores, e os medimos, suxerimos que a mellor era pasarse un poquito e decidiron apagarlos polas noites. Conseguimos iso nun ano. Todo o demais, en principio, todo o mundo che di que sí, que moi ben, pero xa se verá. E como tampouco parece que hai unha demanda cidadá ao respecto, porque a veces incluso ao contrario, oio, é certo, pero tamén é certo que logo o resto, e que a xente se queixa na taberna, porque as luces da banda é un exemplo perfecto de que eu case todo o mundo o coñezo, pero se pon incluso alterado, di palabrotas sobre a banca cando pensan nesas pantallas, pero ninguén vai e di, oiga, se non as apagan vou tirar unha pedrada por exemplo, é unha boa, o podes mandar os chamados 010 e preguntarse, esas pantallas non serán peligrosas para a saúde? Porque se eso sucede, se hubiera suficiente número de protestas, niso en calquer outro ámbito, probablemente habería medidas ao respecto. Eso pasa en todos os casos. Eu sempre, no outro ámbito distinto, que nos talleres que dou no foro e no ágora, sempre lle digo a xente, pedide cousas nas bibliotecas, porque as bibliotecas compran o que a xente pide tamén. Se non pedides nada, van comprar 50 sombras de Grey, porque seguro que hai alguén que xa pediu, que quería lelos ou comprar o libro. Así que se queredes que xa libros de astronomía, pedide libros de astronomía nas bibliotecas, porque as peticións se cumplen e as peticións hai que facelas. Claro, se hai un veciño que se queixa de que ten pouca luz porque non lle dá para desvestirse polas noites, porque si, mi avó en Guitiriz estaba moi contenta cando puxeron a farola na Nacional 6, porque así aforraba de encender as luces pola noite, porque se podía desvestir coa luz da farola, e logo echaba as contas e tan feliz. Claro, lle aforraba unas pesetas ao mes, esa farola estaba encantada. Bueno, pode haber, sigue vendo veciños dese estilo, pero ten que haber veciños que se estén fastidiando cada noite unha luz que se lles mete ata o baño e que lles fai dormir mal e que lles fai ter que estar pechados, condenados a baixar as persianas, que en inverno non hai queixa, pero en verano mellor é un pouco molesto, ter que estar completamente pechado por culpa da luz, e non se queixan, e pensan que eso é normal, é tragar con iso, porque o normal é que haxa luz. Pois non é normal, poden queixarse e teñen a lei ao seu favor. E iso pasa con moitas cousas. Claro que por iso hai que facer divulgación. E por iso hai que dicir a xente, mira, que isto é despilfarrar diñeiro. Diñeiro que valería para todo o que queiramos. Aí se pode poñer un tan demagóxico como queira. Dicir, dese aforro que se podía facer na Coruña, é moito diñeiro que va para moitas cousas. Desas cousas tamén que ás veces se din como exemplo de, bueno, de cousas que se poden facer. Pero hai un exemplo concreto que si me gusta falar sempre, que é compararlo coas bibliotecas. Se reduciremos na Coruña cada día con a mesma instalación que hai agora, que é moi mala. Moi mala porque é excesiva. Pero con esta instalación, sen reducir puntos de luz nin cambiar nada, simplemente reducindo o tempo, media hora de luz cada día, media hora de luz cada día son 15 minutos menos polas noites e 15 minutos menos polas mañás. Media hora de luz cada día, aforraremos ao longo do ano uns 120.000 euros. 120.000 euros é máis do que o Concello gasta na actualidade en dotar a todas as bibliotecas municipais de prensa, revistas, libros, CDs e DVDs. As 7 bibliotecas municipais. O orzamento anual máis ou menos para comprar material para as bibliotecas anda polos, non chega a 100.000 euros. Iso é menos de media hora de luz. Pois iso é contarlo. Cada vez que alguén vai a unha biblioteca e che din, non podemos comprar non sei que revista porque non hai orzamento, dicirlle, o que custa esta revista son 0,03 segundos de luz diarios, por exemplo. Iso se podría facer. E falamos sobre esa reducción, pois que facendo un traballo verdadeiro sobre a reducción das cidades se podría coser un aforro mellor de
de 2 millóns de euros. E 2 millóns de euros son moitos euros. Que non sei moi razonable. Pero é que dicen as hidroeléctricas, as empresas eléctricas respecto ás súas propostas, que son extraordinarias. Todos vemos o que dicen. Que fai moi pouquinho, xa houve un problema cos LED, cos diodos LED. Porque resulta que se que baixou o consumo unha dorada. E usted sabe que a política e as portas giratorias e todo eso vai unido. Onde temos os gobernantes que salen depois de estar de presidentes? Onde van a parar? Onde está a Tolcino? Onde están os outros? Mira, aquí damos voltas sempre a mesmas cousas. Pero o problema é que hai uns señores que son os mercados, os mercaderes eses, os donos das eléctricas, máis das cosas máis, que queren que consumamos para eles forrarse. A enerxía non me importa, hai que acabar con ela, despois se llevan a vivir a Marte, seguramente, supoño. E o demais, mira, o máis é evitar. A xente non ten formada, usted vai á aldea e conte eso ali en Dombrete, en Grisalva, que a parte confina xa con Guití, da Policía da Coruña, pero que eu estou a 12 minutos de Guití. Conte que ali aos gandeiros que les vai usted a quitar a luz unha vez, aunque só de veces ao ano, para poder ver o... Que lles importan as estrelas, nin o lobo, nin o outro? Eu que me criei ali, que estou cansado de volar con eles. Que lles importa iso? Mire, sabes peleas que hai porque lle poñen xunto ás vacas? Todos o sabemos. Unha farola ali, unha farola acolá. Pois me voy a explicar que o río que tu viñeu co alcalde para que non puxera unha farola encima na miña casa que me mandou unha xale detrás da casa da casa. O mellor hai que explicar que son moi afectados nas vacas. Incluso o leite, de feito. Unha das cousas tamén máis, uns artigos bonitos que saiu bueno este ano, fala de como a luz artificial nas neveras, literalmente, afecta o leite que consumimos. E estraga as propiedades do leite. Pero eles venden, eso non importa, incluso que venden o leite. Bueno, pero que ahora pues que no fuéramos leite, podremos decidir se queremos un leite mellor ou peor, ¿no? E por moito que estea, é certo, Fenosa e Phoenix son el mal, non lo discuto. Pero o feito é que, a pesar de todo iso, se un veciño aguanta toda a noite meténdose luz na casa, pode queixarse. E se non o fai, non é culpa de Fenosa. Se non nos queixamos das cousas, non é por culpa de Fenosa, nin de Philips, nin de nada diso. É porque non o facemos. Porque podemos facelo. E se un concello tivese, non fai falta que teña 100.000 queixas, se tivera 50 queixas por a luz, ao mellor se empezaba a tomar as cousas en serio. Pero hai que conseguir ter 50 queixas. Pero hai que facer o seguimento. As veces podes queixarte, te poden dicir algo, no, ao final te quedas así, pero bueno, primeiro hai que facer a queixa. Ao final, entón, sempre reproducimos a mesma historia, é a pescadilla que se morda a cola, porque vamos a ver, si realmente está mal ubicada unha farola, aí teria que ser a administración a que entrara de feito para non se fai. Vale. O tema da contaminación lumínica, por exemplo, dá vergonza ir en algunhas zonas por aí adiante e ver polígonos industriais que aparte de non ter unha sola parcela ocupada con unha nave, están iluminados como están aquí, como temos aquí agora. O sea, segunda parte. E terceira parte, o tema da enerxía eléctrica ou da contaminación lumínica. Ti sabes que pagas ahora 70 euros de consumo de electricidade ou de factura de gas natural e pagas 3 euros por consumo e o resto, hasta os 70, son impostos de non sei que, impostos de non sei que máis e tema deste. Claro, que hai? O de sempre, hai unha deixadez por parte da sociedade civil e por parte dos nosos representantes, porque evidentemente eu se protesto porque teño unha farola colocada nun segundo piso, o brazo da farola, que ademais non é porque se lle meta do primeiro, pero é que me poñen en riba da ventana do segundo piso. Teño que ter a persiana baixada sempre. Se non teño luz, 12 horas de día de sol e 12 horas de noite con unha farola. Iso hai que mirarlo. O que se preocupan, que falaches do caso de Carral, en Carral Centro puxeron unhas farolas que o único que lles preocupou que son de diseño italiano. E non se pode colocar unha pegatina porque te zoscan, nin poñer nada. E o que non se mirou foi iso. E agora sale esta outra moda das luces blancas, de isto,
E son necesidades das empresas. O sea, é que temos unhas administracións que son pois consellos de administración B dos consellos de administración das empresas. Eu teño este produto e teño que poñelo na rúa. Como o poño? Pois non te preocupes, vai a falar co alcalde de Carral que che pon el todas as luces que queiras. Rita Barberá ou compañía. E claro, en que quedamos? E despois, claro, por suposto, é que nós tragamos o que está nos escritos. É que esa parte do debate non se pode emitir. Claro, pero un pouco. Claro, é dicir, que haxa moitas perversidades do sistema non o discuto. Que para que controlar ese sistema ten que haber de fronte a ciudadanía alerta e que poida poñerse en marcha e decidir cousas, e queixarse e protestar cousas moi elementais, é dicir, que non falamos siquiera de cambiar o sistema, falamos de que non te entra luz na casa. Esa tipo de cousas, que na Coruña hai miles e miles de veciños que tragan a diario, pero igual que te podes queixar. Ali nas Bea, aí na esquina, ali, se queixou non hai moito polo tránsito nunha rúa. E que se tes tránsito desmedido na túa rúa, podes coller e decir, mira, isto non ten razón de ser. Porque eu vivía nunha rúa normal e agora resulta que vivo nunha rúa que é Manhattan. E a rúa non está... E iso sí que é malo para a saúde. E iso tamén é malo para a saúde. Iso sí que non. É tamén malo para a saúde. Bueno, pero incluso máis malo para a saúde. Pois antes de facer, o primeiro que vai facer é que, pois, primeiro dicilo, e logo, se non che fan caso, poderás tomar outro tipo de medidas. Pero primeiro tens que dicilo. E para iso necesitamos que a xente se queixe. E cada vez que alguén che fala dunha farola e che dice, bueno, es que isto é imposible, dicir, non, como que é imposible? As farolas se cambian, E cambiar, abrir a rosca e poñer outra lámpara. E cambiar a planificación de iluminación da cidade. Que, desde logo, é menos difícil que cambiar outras cousas que se buscar propostas razonables, razonables para a xente. Todos desearíamos vivir no paraíso, pero non vamos a poder vivir no paraíso. E é moi probable que na cidade da Coruña sobre, se queres, un 70% de iluminación nocturna. Bueno, vamos a ver si suprimimos o 25%. É dicir, o Parque de Ozo, que tío máis eu conocemos ben, é absurdo que te levantes mexar ás 5 da mañá e aquilo estea absolutamente iluminado, efectivamente, perfectamente razonable, e todos os veciños, ou casi todos os veciños, aceptarían unha solución que deixase Parque de Oza en penumbra. E as zonas de xogos infantís, a escuras, porque as zonas de xogos infantís non teñen que estar... Nin escuridade absoluta, bueno, pero ao lado pasa a xente, nin escuridade absoluta, nin luminosidade absoluta. Esa é a cuestión. E eu estou totalmente convencido de que os gardeiros de Itiriz aceptarían solucións dese tipo. Se vas e lles dis, bueno, mira, a partir das 2 da mañá vamos ter unha farola de cada 3, porque, coño, e co que aforremos vamos a comprar un reloj de ouro, ¿no? Es decir, creo que sí, claro, cando decidimos que vamos a arreglar todo de hoxe por mañá, é dicir, aquí todos funcionamos como se fóramos vivir eternamente, aquí que tes o mal gusto de comparar a tua idade coa miña, pois se pretendes pensar que vas a vivir eternamente, por tanto que todas as solucións teñen que quedar no curto espacio do tempo no que ti vas a vivir, porque estamos jodidos, non, a cuestión é ir pouco a pouco avanzando nese sentido. É que por eso facemos isto. Hai unha cuestión determinada, por razones económicas, estas luces da Coruña van a apagar. Non. Sí. Temo que non. Totalmente, eu non sei, non sei que o alcalde se poña nun generador de bicicleta a dar pedales, isto non pode durar sempre. Evidentemente que va a haber que reducirlas, estou totalmente seguro. Nos últimos anos non é esa tendencia. Non, pero non falo dos últimos, que xa se joderon, falo dos próximos. Non, falamos de que na época non precisamente este o peor ano dos últimos 7 e non houve diferencia, non houve variación. Pero vai a ter que haber. Temo que non. E en todo caso, chirimbolos LED, por qué? Porque lle meteron a xente na cabeza e dice, con isto hai que salir de bar.
Hai moito máis grande. Non, probablemente, pero bueno, posto, sí, xa, pero claro, eu xa vi casas onde teñen todo ledo, todo alrededor e tal, teñen aquilo que parece unha discoteca, porque son que é máis barato. E ao final non se debe contar de que, como é máis barato, gastaron máis. Eso se chama o paradoxo de Jevons. Bueno, consiste bastante en nós. Exactamente. Dicen que eu coñezo de vez de buraco sobrado cos votos. Mire, ninguén lle fala, ninguén lle pide que aquí que farolas, todo. Que entramos en unha farola, en unha puxera, en unha farola ali. Ou se les ponga todos ou a ningún. Quita o farol, adiós vos. Ali non se queima a votar. O bien que vamos a falar de a xente dos farois, asociar os farois a Rita Barberá e o cancro de mama, por exemplo. Para que empecen a asociar ese tipo de ideas. De que ese farol non só fai que, como facía a miña avoa, que poidas desvestirte pola noite na casa, senón fai que teñas peor natureza na tua contorna, polo tanto, que a mel que fabricas sexa peor, porque hai menos flores, e o mellor, pois que o leite das vacas tamén sexa peor. Eso que hai que explicarle a xente. Sí, o que pasa é que, bueno, ese tipo de cousas, a xente sempre pode haber as dúas correctas, a xente que dubide e a xente que non. Eu entendo que o mellor, xa que vostedes dos estudios internacionais, centrarse máis no tema económico, máis que nada para convencer os concellos en un primeiro momento, ainda que as queixas son importantes, os concellos normalmente suelen sacarlos. Mira, O feito que non. a miña Deixa unha pregunta a experiencia... Susana Manuel e logo se respondes a todo. No, só iba a responderlle que a miña experiencia cando protestei polo metrotráfico na miña rúa foi que se foron meus veciños, pero se só estaba eu por ali protestando, pois que a miña queixa non tiña... O sea, non ten valor. E cantos serían o número? Porque son moitos, cantos? 5, 7, 10? O sea, deulles igual que tiene razón ou que deixara de tela, realmente. Fixeron unha medida no grado que dixeron que non é hacer. O sea, que realmente o que importa é o movimento ciudadano. Tanta luz non pode ser boa porque hai media hora de antiga mão para falar e non o conseguí. Tanta luz non pode ser boa tampouco porque o que transporta a luz é do dictar, que un dos nomes do demo, entón non pode ser mesmo. Mas eu quería formular unha pregunta que é a seguinte, así como falabas que hai posibilidades de aforrar enerxía e luz sen desmerecer unha calidade boa de vida nunha cidade como a Coruña, como outras moitas, sería posible, desde a minha ignorancia neses campos, sería posible instalar sensores de luz nas rúas que estean todas as escuras en que cando pasa unha persoa, un can, un ser misterioso, se xa animado, que se acende ou non? Sí, eso faise, sobre todo faise, sobre todo en estradas, en polígonos industriais, cosas, bueno, se fai, debería facerse nunha cidade menos práctico, porque nunha cidade, por pouco tránsito que haxa, é probable que moitas veces ao longo da noite hubiera que encender e apagar as luces, realmente non paga pena se a iluminación fose boa, porque de feito é que a tecnoloxía LED, os LED son bons, ninguén demoliza os LEDs. A tecnoloxía LED fai que unha lámpada con moi pouca potencia proporciona unha luz comparable a que antes era unha luz de 100 vatios ou máis, de mellor. O cal, efectivamente, por aí si hai moito aforro posible. Si traballando ben, poñendo luces adecuadas, con potencia xeitada, que non necesitas máis da que precisas para camiñar. Eu vivo na zona do Parque Europa de Mais, na Cubela, por exemplo, na zona ali, xa estivo mellor do que estaba, porque hai máis luces brancas, pero a Cubela é unha zona na que se ve perfectamente para camiñar, e a cantidad de luz que hai é, bueno, comparada con calquer outro lugar, é raquítica, pero chega de sobra. E que esa luz é que necesitamos, non necesitamos máis. Pola rúa necesitamos camiñar, non necesitamos ler, necesitamos facer ganchillo, nin punto de cruz. Non hai que iluminar os parques como para que podamos ir de noite a calcetarnos. Non hai que calcetar nos parques, hai que camiñar nos parques. E para iso con pouca luz chega. E iso é suficiente. Que en algunhas zonas, en algunhas áreas se podían poñer efectivamente detrás de presenza, pois sen dúbida, digamos na zona da Torre, que vai a ter pouco tránsito de persoas de madrugada, se podía, pero nunha cidade xeral no mellor ni siquiera compensa. Non sei, había que facer as contas. En outros lugares, desde logo, sí. Todo o que son estradas interurbanas ou zonas, digamos, rurais en estradas que van comunicando de un lugar a outro, desde logo é absurdo ter un farol encendido toda a noite para que pase un coche cada 3 horas. Non paga pena, ni moito menos. Se pode facer perfectamente, se pode facer iso. Nos aparcadoiros, é un exemplo tamén típico, un aparcadoiro, incluso un aparcadoiro interior, para forrar cartos. Pode estar
sempre escuras e que se encenda cando pasen coches, porque un aparcadoiro non necesita estar tampouco, e aí non hai contaminación luminosa en termos de afectar o medio ambiente que un lugar pechado, non? Pero non necesita que este permanentemente encendido un aparcadoiro subterráneo todo o tempo, podes apagar as luces e que se encendan cando pasen coches, non é preciso que este permanentemente prendido. Hoxe en día temos toda a tecnoloxía necesaria para facer as cousas ben, así que se non as facemos ben hai que preguntarse por qué e que pensar en recta va a pegar. Pero non hai que reducirlo a un término tan monocolor, porque aí todos os concellos, ou a maioría dos concellos e a maioría dos partidos políticos teñen moitas culpas que botarse nas costas. Non sempre con mala fe, en algúns casos seguramente sí, pero a maior parte das veces é por puro descoñecemento, porque é certo que en moitos sitios, nos concellos, os encargados destes temas, os técnicos con xabo fan, con pagar a luz ao cabo do ano, e non lles pidas máis. Por iso hai que facer divulgación e facer didáctica, por iso hai que pedir que haxe un esforzo para que tamén nos concellos os técnicos responsables aprendan sobre estes temas. E no futuro non, dende xa, empecen a pensar a iluminación non só en termos de aforro e de eficiencia enerxética, sobre todo de aforro tamén. Porque sempre se fala de eficiencia non sempre de aforro. E a eficiencia debe servir para aforrar cartos. Se somos máis eficientes e gastamos o mesmo, non gañamos moito. Pero non só como aforro, hai que pensar tamén en que un objetivo ten que ser acabar con a contaminación luminosa. Pero para iso hai que explicarle a xente e ten que saber que existe iso. Se o técnico na materia non sabe nin que este concepto existe, non sabe o que é a contaminación luminosa e pensa que efectivamente canto máis luces mellor, porque a feria de abril é bonita e luceío por doquier, e mentras siga vendo xente que cada vez que se lle baixa un pouquinho a luz polo Nadal, monta un pollo porque se vai deixar de vender, esa lógica extraña de que se pos máis luces vendes máis, que non debe ser certa, porque se pose certa só vendería el Corte Inglés, porque desde logo calquera, non sei, a mí me fai outra vez os comercios se queixan e dicen que na rúa Río de Monelos non hai luces, entonces claro, como vas a vender? Non te preocupes que por moitas luces que che poñan non lle van a gañar o Corte Inglés. O sea que se a xente compra por onde hai luces, van a ir ao Corte Inglés, non van a ir a tua tenda. Se van a tua tenda será por algo e non só por as luces do Nadal. Aparte de que a iluminación de Nadal pode facer tamén de día, supoño, e non ten que estar sempre asociada ás luces. Eso é outro tema. Pero mentras haxa xente que se queixe porque non lle poñen luces suficientes diante da súa tenda e non haxa xente suficiente que se queixe de que hai demasiadas luces e que diga es que eses focos luminosos como os que hai no Parque de Oza, no Parque de Xogos Infantís, que son criminais, que son focos de aeroporto, literalmente, e que están encendidos toda a noite e que non te deixan dormir e que esos focos hai que apagarlos e non pasa nada por apagarlos. Como non pasou nada nos focos que apagaron na rúa Casanova de Iris que se poñían antes como exemplo, esos focos os apagan agora de medianoite ata 7 da mañá e ninguén se queixou. Non houve accidentes, non houve asaltos, non houve nada raro, o cal se demostra que eran absolutamente superfluos. Pero esos focos superfluos gastaron miles de euros durante un ano ata que os apagaron. Porque eran 7 horas encendidas 4 focos nun tramo de rúa, 7 horas encendidas todas as noites de máis. Basto que alguén se queixase para decir pois iso, nos os cartéis da banca medimos hai un par de semanas para comprobar que efectivamente sobrepasan con moito o que permite a lei. Bueno, pois o que temos que facer é queixarnos. Xa o hicimos un pouquinho, ainda non conseguimos intensidade, porque realmente quen ten que tomar as medidas é o Concello. E habrá que dicir o Concello e dicir, vaya vostede a medir esas pantallas luminosas a ver se están ben ou están mal, a ver se están dentro da lei ou fora da lei, por exemplo. Aquí ten que haber alguén que o faga. É dicir, para que os concellos actúen, temos que actuar non só cada 4 anos. O problema é recordarse que se non actúan, tamén podemos actuar cada 4 anos. E que se queren, vamos a ver do noso voto, que eso é un asunto tamén que hai que ter en conta. Hai que ter en conta as bibliotecas, hai que ter en conta non sei que, hai que ter en conta moitas cousas, non só os macroasuntos que parece que son os únicos que interesan. Non, a mí me preocupa máis como está a biblioteca do Fórum que o aeroporto de Avedro, se vos digo a verdade. Ahora, a verdade, creo que a mí me afecta máis o estado do Fórum Metropolitano que as compañías aéreas que tamén son importantes, pero a mí personalmente me afecta máis o Fórum Metropolitano porque o teño enfrente e uso máis que o aeroporto de Avedro. Cada un ten as súas causas, as súas razóns para queixarse e telas que expoñer onde... Que sabes desto, o concepto contaminación luminosa, o concepto de Osildama e tal, desde cando, digamos, de uso común? Pois o Sintagma per se non sei cando é, pero as primeiras queixas, eu creo que debe ser na mesma altura, comezos dos 70.
e ten que ver justamente daquela coa astronómica. Pero claro, es que antes dos 70 non había contaminación luminosa. No, xa, pero quero decir... E Galicia nos 70 non había suficientemente recente como para que a resposta cidadán os primeiros, sexa ainda moi negativa, non? Pero o crecemento é moi rápido e o que dicía antes, o que non se faga ben agora non se vai facer saber nunca. Porque hai modelos, igual que se fixo mal estamos inmobiliarios na comunidade dos 60-70, xa non ten volta para atrás, non van tirar os mallos por facelo de novo, ou el viña. Eso está feito xa. Cosa hai que facela ben. E máis ou menos foi comendo dos 70 cando, sobre todo os observatorios astronómicos americanos, empezaron a detectar que xa os observatorios astronómicos non eran lugares para facer astronomía por culpa da luz. Todos os observatorios míticos americanos, nos que se fixo toda a astronomía do século finais do XIX e começos do XX, os observatorios dos que se descubriu pois que o universo era máis grande que a Vía Láctea, por exemplo, non valen para nada agora. Non agora, desde hai 40 anos. Valen para como objetos turísticos, porque non teñen o ceo suficientemente bo para observar o ceo. Agora hai que facer astronomía de alto nivel en lugares confinados, sexa La Palma, sexa Hawái, sexa Chile, en Atacama. Todos os observatorios nos que se construiu a ciencia do século XX son ahora objetos de museo, exclusivamente. E aí foi onde se empezou a dar a alarma, cando efectivamente hai que facelos cada vez máis longe, porque ese xa non se olvida. E empezar a decir, o yo que nos estamos pasando coa luz, e que a luz non ten fronteiras, que a luz de Los Ángeles non para en Los Ángeles, chega moito máis longe. E iso pasa aquí, e iso que temos que darnos conta, e por eso cando insisto en que hai que tomar medidas agora é porque se agora van a cambiar as luces en Carrado, que as cambien ben, non o van a facer, pero que as cambien ben. Se van a cambiar en Montpellier, que as cambien ben, porque o que non fagan ben agora non o van a facer ben dentro de 10 anos, porque van a quedar xa para sempre esas farolas, non para sempre. Sempre é unha palabra moi longa e máis de que goberno non moitos anos, pero non gobernará. Óscar, nada, moitísimas grazas e ahora toca nos entón a nós podernos actuar. Mil grazas, vale?